Ahora, noutro xove o ordenador para mirar. Sí, o que rebaixar a rodilla. Pero ten aí Javierito. Javierito fai falta para mover. Sí, Pero que podamos poñer, non? Y aquí que me toca la puta cama. Pero es que yo estuve... Sí. Ben, boa tarde, iniciamos o pleno correspondente ao mes de abril, pleno ordinario. Primeiro punto, vamos a proceder á lectura dunha declaración institucional sobre a planta de biogás en Soantes, en Aracha. O biogás e o biometano son fontes de enerxía renovável obtidas a partir da descomposición de materia orgánica, como xurros gandeiros, esterco, residuos agrícolas ou restos da industria alimentaria. Ben planificadas e axeitadamente dimensionadas, estas instalacións poden representar unha oportunidade para a xestión de residuos e a produción de enerxía local. Non obstante, os proxectos de grande escala con finalidade exclusivamente comercial presentan riscos relevantes para o medio ambiente, para a saúde das persoas e para a calidade de vida das comunidades afectadas. A empresa Aratel pretende implantar unha macroplanta de produción de biogás no lugar de Vistalegre, na parroquia de Soandres, no concello da Laracha, con características que esta corporación considera incompatibles coa protección do territorio, dos recursos hídricos e do benestar da veciñanza. A planta ocuparía máis de 95.070 metros cuadrados de solo rústico nas proximidades do río Anllóns. Prevese o tratamento de 65.000 toneladas anuais de residuos, incluindo subprodutos animais clasificados como sandach de categoría 2. O proxecto contempla a circulación de 13 camións diarios polas vías locais. Estímase un consumo anual de 1,5 millóns de litros de auga extraídos do principal regato que conforma o río Anllóns. Xerará máis de 30.000 toneladas anuais de fluentes líquidos e preto de 20.000 toneladas de disestato sólido sen tratamento específico. As instalacións situaránse a menos de 300 metros de núcleos de poboación, cun impacto acreditado en termos de ruídos e cheiros. O proxecto prevé únicamente un máximo de 10 empregos directos, polo que o beneficio económico para a comarca é mínimo en relación ao seu impacto. A estas características engádese a ausencia dunha normativa específica en Galiza que regula a implantación e o funcionamento das plantas de biogás e o réxime xurídico do dixestato producido, o que xera inseguridade xurídica e ambiental para as comunidades afectadas.
A veciñanza da Laracha e da contorna expresou públicamente a súa preocupación pola desvalorización das propiedades, o impacto nos recursos hídricos e na calidade do aire, a incerteza sobre o destino das augas residuais e a posibilidade de que este proxecto abra a porta a futuras macroinfraestructuras similares na comarca. Por todo isto, as concelleiras e concelleiros da corporación acordan, primeiro, manifestar a oposición ao proxecto da planta de biogás promovido pola empresa Aratel no lugar de Vistalegre, parroquia de Soandres, no concello da Laracha, na súa configuración actual, polas graves afectacións ambientais, paisaxísticas, hídricas e sociais que presenta. Segundo, instar a Xunta de Galicia a non declarar o proxecto de interés estratégico nin aplicarlle ningunha figura de aceleración de trámites, en tanto subsistan as dúbidas sobre a súa localización, o seu impacto ambiental e o modelo de negocio que o sustenta. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a elaboración inmediata dunha normativa reguladora da implantación e funcionamento das plantas de biogás en Galicia, en liña co legislado por outras comunidades autónomas, e a que, mentras esa normativa non entre en vigor, que se estuden as posibilidades legais para a posible suspensión da tramitación administrativa. Cuarto, mostrar o apoio desta corporación municipal á veciñanza de A Laracha e reiterar o compromiso do Concello de Culleredo coa protección do territorio rural, dos recursos naturais e da calidade de vida das persoas que habitan os concellos da provincia. E quinto, trasladar esta declaración institucional ao Goberno da Xunta de Galicia, ao Parlamento de Galicia, ao Concello de A Laracha e ás asociacións veciñais afectadas polo proxecto. Moitas gracias. Punto número 1. Aprobación de acta da sesión plenaria ordinaria anterior de data 31 de 3 de 2026. Votos a favor? Unanimidade. Punto número 2. Expediente de deslinde entre os concellos de Cerceda e Concello de Carral, creación e designación de integrantes da Comisión de Deslinde cos concellos de Cerceda e Carral. Ten a palabra a concelleira de Urbanismo. Gracias, señor alcalde. O Concello de Cerceda achegounos o proxecto de deslinde municipal entre os concellos de Cerceda e Carral, según o cal a liña de deslinde proposta se localiza íntegramente entre os concellos de Cerceda e Carral e non invade nin modifica de forma directa os límites oficialmente recoñecidos do Concello de Culleredo. Así como o acordo adoptado polo Pleno do Concello de Cerceda sobre a composición da comisión de deslinde entre ambos concellos. E vistos os antecedentes que constan no expediente, así como os informes dos técnicos municipais, e tendo en conta a normativa aplicable, conclúese que o Concello de Culleredo resulta interesado no deslinde, xa que a modificación proposta varía os vértices entre os mollóns M3, que marca o límite no que conflúen os tres concellos, e o M4, que delimita os concellos de Cerceda e Carral. Polo que, para poder continuar co procedimento, traemos a pleno, previo dictamen favorable da Comisión Informativa de Presidencia, a proposta de creación da Comisión de Deslinde dos termos municipais de Cerceda, Carral e Culleredo, que estará integrada por os seguintes membros. Presidente, José Ramón Riobo Castro, alcalde de Culleredo. Vogais, Izaskun García Gorostizu, concelleira do Grupo Municipal do PP. Enrique Antonio Chouciño Garrido, concelleiro do Grupo Municipal do Benegá. Indrani Tais Palla Maceiras, concelleira do Grupo Municipal de Alternativa dos Veciños. Como perito designado polo Concello, Antonio Corrochano, arquitecto municipal. Como secretario, Rafael José del Barrio Belver, secretario do Concello de Culleredo. Aínda que o secretario está pola súa condición de secretario, independentemente da persoa que ocupe dito cargo, xa adiantamos que aceptamos a emenda que nos fixo chegar o BNG na Comisión Informativa para que quede redactado como secretario a persoa que ostenta a Secretaría Municipal neste momento. En representación dos veciños proponse a designación de Jesús Ángel Ferreño Naveira e Jesús Rodríguez Rey, polo que agardamos o seu voto favorable. Gracias. Ben, pode apagar o micro, por favor. Abrimos unha quenda de intervencións. Alguna intervención? Sí, señor Chouciño. Ben, moitas grazas. Extrañanos que non nos falen do que... Porque sí que acaban de mencionar unha emenda do BNG para non poñer nominalmente a persoa que desempeñaba a secretaría hasta o momento en que se redactou, senón a persona que exerza a
a Secretaría Municipal en cada momento. Pero é que esqueceronse da outra proposta que lle facíamos. Mais ben, a outra exigencia que lle facíamos, que é que, seguindo o exemplo do que fixo o Concello de Arteixo no seguinte punto do orden do día, ou se veñen dous deslindes, un con Carral e Cerceda e outro co Concello de Arteixo. O do Concello de Arteixo será o seguinte punto. Nos vimos unha cousa que nos chamou a atención, vendo a documentación a respecto do segundo punto, que era que o Concello de Arteixo decía que os representantes da Comisión de Arteixo terían voto ponderado. Que é o voto ponderado? Para que se entenda o mellor posible. Pois que esta corporación está conformada por 8 membros do PSOE, 7 membros do Partido Popular, 4 membros do Bloque Nacionalista Galego e 2 membros da Alternativa aos Veciños. Ben, pois voto ponderado quere decir que, habendo 4 representantes dos grupos políticos, cada un dos votos dos representantes políticos vale por o número de concelleiros que ten o seu grupo político. Eso, se o fixo así Arteixo, é porque pasou por todos os filtros judiciais, judiciais non é a palabra, por todos os filtros xurídicos, de informes xurídicos necesarios para que sea así. E cambia a capacidade de decisión desa comisión, que sea de unha maneira, que sea un voto ponderado ou que non o sea. Por tanto, estando vostedes avisados de que exixíamos eso, dixeron que iban consultar, dixeron que iban ver a documentación de Arteixo para preguntar en Arteixo como fundamentaron, e que agora vostede mencione solo unha parte das dúas achegas que fixo o BNG en comisión, pois non o entendemos. Por favor, explíquenlo, porque seguimos insistindo no mismo. O voto dos representantes dos grupos políticos na comisión, en cada unha das dúas comisións, ten que ser ponderado. Ten que ser así. Entonces, explíquenos se foi un despiste seu ou se o fan a mantenta. Moitas grazas. Gracias, señor alcalde. Mira, a mí non me gusta a palabra exigencia. Estamos en un pleno no que cada persoa aquí sí ten un voto e os acordos sometense a votación. Por lo tanto, non é unha exigencia, vostede ten a liberdade para poder votar en contra ou a favor. Pero aquí o que se ven a votar e cada un fai as propostas. Nós traemos a nosa. Quero dicirlle que non o dixen antes porque quería darlle a vostede a oportunidade de explicarse que quería dicir con eso do voto ponderado, xa que na comisión informativa non o dixo, na proposta de Arteixo tampouco aparece, e na legislación en ningún sitio aparece reflexada a necesidade de que o voto sea ponderado ou non. Simplemente a lei limítase a decir que debe nombrarse unha comisión de deslinde co Concello de Cerceda que ha de ser composta por o alcalde e 3 concelleiros, a parte do perito, que se designe o secretario da corporación. Por lo tanto, nin tan siquiera terían por que ser unha proposta, imagínese vostede, como o caso de Arteixo. Podería ser unha proposta na que non estuveran representadas todas as forzas políticas. No noso caso, o alcalde e 3 concelleiros, tendo en conta que somos 4 forzas políticas, decidimos, e nos parece o máis lóxico e o máis equitativo, que todas as forzas políticas estén representadas nesa comisión de deslinde. Por suposto, nós non temos ningún inconveniente e xa o adiantamos, e todos os demais grupos políticos están de acordo, apoiaremos a súa emenda para que o voto sexa ponderado. Xa digo, non é a nosa intención cambiar eso, pero que quede claro que eso non está descrito en ningún sitio na lei. Técnicamente non sería preciso. Gracias. Sí, vamos a darle o turno de réplica ao señor Chouciño. No, fale vostede. No, pero fale vostede. Vale. Fale vostede, se é tan amable. Señor Chouciño, que modera o debate no pleno o alcalde en calquera corporación. Lle digo que, por favor, non pediu o turno de palabra na primeira intervención a señora Gorostizu, por eso o debate está entre vostede e a señora Marta Iglesias. No momento en que rematen
as réplicas, a señora Izaskun terá o seu turno de palabra. Le parece ben, señora Izaskun? Adiante. Ahora sí. Ben. Señora Marta Iglesias, é que a palabra exigencia ten que ver ca nosa posición de voto en unha ou outra condición. Nada máis, vale. Pero que, ademais, é que o que me sorprende é que me diga que me dou a opción de explicarlo agora porque na comisión non expliquei. Expliquei-no agora porque é posible que haxa xente que non se escoite que non sepa o que é o voto ponderado. O extraño foi ver que na comisión, e que vostede diga que na comisión non expliquei, dase por suposto que os membros da corporación coñecen perfectamente o que é o voto ponderado e o que non o é. Vale, ahora expliquei para que entenda tamén calquera persona que nos poida estar escoitando. Pero eu daba por suposto que os membros da corporación saberían unha cousa tan elemental en dereito ou en sentido común. Nada máis. De calquera maneira, se aceptan a emenda, que quede claro que vai ser así. Por a nosa parte, nada máis que añadir. Moitas grazas. Sí, señora Gostizo. Sí. Nuestro grupo, a falta de informes de los técnicos del Concello, sí que preguntamos al Ayuntamiento de Arteixo, nos dijeron que no había ningún impedimento a la hora de que el voto fuese ponderado. Entonces, nosotros nos parece también interesante la propuesta del grupo del Bloque Nacionalista y nosotros apoyaríamos la propuesta de ellos. Bien, como decía a concelleira de ordenación do territorio, efectivamente a legislación non o di así. Sí é certo que nos concellos onde hai maiorías absolutas e hai que nombrar o alcalde e a 3 membros da corporación e queren manter a súa maioría absoluta na votación que poidera dirimirse en calquera momento, se fai o voto ponderado para que prevaleza a maioría absoluta do grupo de goberno, como é o caso de Arteixo. De acordo? Entón, de aí que en ocasións se faga o voto ponderado. Neste caso, pois, é irrelevante porque aquí non hai maiorías absolutas e prácticamente non alteraría ninguna votación, nos tenemos que poñer de calquera forma de acordo. Pero sí é certo que se o Concello de Arteixo nomea a 3 concelleiros que non son do equipo de goberno, pois podería perder unha hipotética votación que houbera ao respecto. Co cal, facendo voto ponderado, sempre vai a ter a representación de todos os seus concelleiros que ostentan a maioría absoluta na Corporación de Arteixo. Votos a favor da emenda do BNG? Votos, unanimidade. Votos a favor... vos abstuvechedes na emenda. Vale, pois agora procedemos das 2 emendas, tanto a do secretario, que sempre sexa o secretario que este no momento, sin nombres, que non sea nominativo, e a emenda de voto ponderado. Votos a favor da moción con esas 2 enmendas? Votos en contra? Abstencións? Abstención? Vale. Abstención. Ben, pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é similar ao anterior, e é o deslinde dos termos municipais de Arteixo e Culleredo, creación e designación de integrantes da Comisión de Deslinde do Concello de Arteixo. Non sei se quere intervir, concelleira de Ordenación do Territorio, adiante. Gracias, señor alcalde. Bueno, neste punto, tras a comunicación do Concello de Arteixo do inicio do expediente de deslinde entre os términos municipais de Arteixo e Culleredo, así como da composición da súa comisión de deslinde, que a diferencia do deslinde con Cerceda estaríamos nunha fase inicial. En Cerceda xa hai unha proposta, en este caso se está a iniciar o procedimento. Unha vez emitidos os correspondentes informes polos técnicos municipais que determinan que sería necesario revisar a identificación dos límites determinantes do ámbito territorial entre os concellos de Arteixo e Culleredo,
e tendo en contra a normativa vixente, traemos a pleno a proposta da Comisión de Deslinde dos Términos Municipais de Culleredo e Arteixo, que estaría composta por presidente, o alcalde do Concello de Culleredo, José Ramón Río Bocastro, Bogais, Izaskun García Gorostizu, concelleira do Grupo Municipal do PP, Xosé Fernández Villarrenaga Vázquez, concelleiro do Grupo Municipal do BNG, Indra Nitais Palla Maceiras, concelleira do Grupo Municipal de Alternativa dos Veciños, perito designado polo Concello, Antonio Corrochano, arquitecto municipal, secretario, Rafael del Barrio Verbel, secretario do Concello de Culleredo. Xa adiantamos que aceptamos as dúas mocións propostas polo BNG no mesmo sentido do punto anterior, tanto en que aparezca a persoa que ostenta a Secretaría Municipal nese momento como que o voto sexa ponderado. En representación dos veciños proponse a designación de José Luís Mañana Varela e Francisco Parcero Sande, polo que agardamos que o seu voto sexa favorable. Gracias. Non sei se queren intervir neste sentido. Acaba de decir unha aclaración que acaba de decir o noso compañero Xavier, que a señora Marta Iglesias, supoño que sería un error de lectura, dixo Xosé Villarrenaga, era Xavier Villarrenaga. Non temos o texto aquí diante. Sí, ben. Pero está ben no texto, entendo. Vale, moitas grazas. Por lo demais, se aceptan as dúas emendas, que creo que o dixeran vostedes neses términos, pois perfecto. Moitas grazas. Ben, votamos as dúas enmendas. Votos a favor das enmendas? Votos en contra? Abstencións? E votos a favor da proposta? Das enmendas? Votos en contra? Abstencións? Punto número 4. Plan provincial de cooperación a obras e servicios de competencia municipal, Plan único de concellos, modificación da proposta de participación no POS 2026. Ten a palabra a concelleira de Ordenación do Territorio. Gracias, señor alcalde. Traemos a pleno a modificación do acordo de participación no POS Plus do 2026 da Deputación Provincial que xa fora aprobada por este pleno e como consecuencia dos requerimentos de modificación dos proxectos derivados da variación dos cadros de precios sufriron modificacións no seu importe. Ditas modificacións deberonse, insisto, a que unha vez redactados os proxectos durante a tramitación do POS Plus 2026 cambiou o cadro de precios incluídos no convenio colectivo para o sector da construción da Coruña, polo que houve que adaptar os proxectos ás novas tablas salariais que se publicaron a finais do 2025, polo que solicitamos o seu voto favorable para a proposta. Gracias. Alguna intervención? Sí, señor Chou, usted? No. Señor Choucí, adiante. Moitas grazas. Imos ver o que nos traen así aquí a aprobación é unha rectificación, unha corrección a requerimento da Diputación Provincial do POS, do Plan de Obras e Servicios, que non está de máis explicar unha vez máis que se trata dun plan de financiamento de proxectos municipais que hai que presentar á Diputación con todo redactado, todo acordado, todos os informes a favor, todos os informes sectoriais disponibles, a acreditación da disponibilidade dos terrenos, é dicir, xa hai que darlle, en poucas palabras, hai que dar todo feito a Diputación para dicirlle temos todo preparado para empezar xa cando nos den o financiamento. E, dentro do límite asignado ao Concello de Culleredo cada ano, pois o Concello de Culleredo ten que escoller sobre unha serie de proxectos. Esta explicación que acabamos de dar é moi necesaria a día de hoxe porque o motivo de vir é porque hai un pequeno problema desde que se mandou hasta que ven a rectificación, se non recordo mal, corríxame, señora Marta Iglesias, porque os costes salariais hai que actualizalos, porque xa non están vixentes os que estaban vixentes hai uns meses cando se solicitou da Diputación o financiamento para os proxectos que Culleredo escollía. Ben, pois isto é importante dicilo ao fío de unha carta da Diputación que chegou
ás casas estes días, en donde nos falaba de obras financiadas polo Plan Único en Culleredo nos últimos anos, con unha linguaxe que vai moito máis alá da ambigüedade, porque fala de obras financiadas, obras, non fala de proxectos, e donde nos dá unha serie unha lista de investimentos e de proxectos que causaron gran indignación na poboación. Por canto, que moita xente di onde está esa obra da miña rúa, onde está esa obra da miña parroquia, onde está esa obra do meu rueiro. Desde o BNG tuvemos a curiosidade de acudir ao portal de contratación do Estado no perfil do contratante de Culleredo e ver que de esa lista a rehabilitación de firmes na avenida de Fonteculler desde a Glorieta 2025, urbanización a ría ata a Policía Local, 800.000 euros, está sin licitar, sin iniciar siquera a licitación. A rehabilitación e mellora do firme da rúa Río Chan e do río Canceán está sin iniciar a licitación, correspondente a 2025. A mellora de seguridade viaria e renovación de pavimentos nas rúas Biouteiro e Constitución, 126.000 euros, está tamén sen licitar, sin iniciarse o proceso de licitación, é dicir, buscar unha empresa que o faga e facelo con todo o procedimento que exixe a Lei de Contratación. A rehabilitación de firmas e renovación de servizos municipais na rúa Vigo-Vidín, VP 385, está sen iniciar a licitación. A rehabilitación do pavimento da rúa Santa Bárbara, no lugar da Lase, está sen iniciar a licitación. A rehabilitación de pavimentos e acondicionamentos de servicios municipais na rúa Catas, VP 115 e outras, está sen licitar. A rehabilitación de firmes, pavimentos e melloras de servicios municipais na rúa Condes de Andrade, VP 78, está sen iniciar a licitación. A ampliación da rede de saneamento de Boedo está sen iniciar a licitación. As vías integradas de conexión entre a parroquia de Culleredo, Santo Estevo e Cela, Santa María, está sen iniciar a licitación. A rehabilitación de pavimento da avenida Corbeira, VP 64, a rúa Pablo de Neruda, VP 63 e outra, está sen iniciar a licitación. A rehabilitación da rúa Alcalde Domingo Sierra, fase 2, desde Condes de Andrade ata Alejandro Pérez Luguín, está sen iniciar a licitación. A renovación de alumbrado con tecnoloxía LED da Rúa da Libertade, da Democracia e da Igualdade e outros está sen iniciar, esta sí, está iniciada. Esta é a única da lista que teño aquí. Ben, pois, está iniciada a licitación e o último movimento do procedimento foi a presentación de ofertas por parte de empresas o 19/6/2025. Vamos camiño dun ano e non deron o seguinte paso. En total, son 3.337.000 euros, dos cales financiaría a Diputación 2.931.000 euros. E todo isto teñen vostedes parado, tendo financiamento, tendo proxecto redactado, tendo todo preparado. E non sería descartable, eu penso que moito máis que non sería descartable, que en datas próximas teñan que vostedes traer puntos da orden do día como este que eu vengo xe aquí para calquera destes proxectos, para actualizalo tamén nos precios, porque a día de hoxe, ao ritmo que vamos, que todo o mundo sabe como vai a construcción, pois que haxa que asustar as cifras do proxecto. E volvemos a empezar a decirlle a Diputación, agora tes nos quedar un pouquinho máis, o proxecto vai ser un pouquinho máis caro, con toda esa parafernalia. E isto, insisto, é o que escandalizou, a carta esta, é a que escandalizou esta semana a todo o mundo, porque, de verdade, poderían dizer vostedes dito ao presidente da Diputación que fora un pouco máis comedido, porque podría ser o caso que faltara unha ou dúas, pero que aquí estamos falando de que falta a maioría, a inmensa maioría, ni siquiera teñen iniciado a licitación. Polo demais, por ese motivo e por moitos outros, porque vostedes nunca contan ca oposición para escoller os proxectos para priorizar proxectos, pois en este tampouco foi unha excepción cando veu de primeira vez, en aquel momento as tivemos, agora tamén nos as teremos. Por suposto que todo o financiamento que veña está ben recibido, pero vostedes non aprenden a dar participación de unha vez para outra. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señor Chouciño. Non sei se quere responder. Sí, gracias, señor alcalde. Como ben vostede dixo, señor Chouciño, ten razón. Ten razón, temos os proxectos,
temos o orzamento e temos todo preparado para sacarlo a licitación. É posible que se produzcan modificacións, non podo asegurar o contrario. O que si lle digo é que neste momento non estamos escollendo os proxectos. Os proxectos xa se escolleron en un pleno anterior. Aquí simplemente estamos procedendo a unha actualización de precios. E o que estamos esperando para poder sacalo a licitación é precisamente que nos digan se nos permiten ir facendo a tramitación da licitación antes de ter rematada a liquidación do orzamento do ano 2025, algo que non depende de nós, sino que é un tema puramente técnico. Si os servizos municipais nos permiten facer esa licitación, nos estaríamos encantados. Asegúrolle que, polo menos, tanto como vostede, de que estes proxectos saian o máis pronto posible, igual que todos os veciños e veciñas de Culleredo que se beneficiarán deles. Polo tanto, nós tan pronto poidamos, hasta este momento non temos o visto bo para continuar sin antes ter a liquidación. Moitas gracias. Ben, procedemos á votación. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Ben, aprobado cos votos a favor do Grupo Socialista, do Grupo Popular, a Alternativa dos Veciños e a abstención do BNG. Punto número 5, creación do servicio de atención temperá. Ten a palabra a concelleira de Benestar Social, dona Marta Figueroa. Gracias, alcalde. Bueno, la propuesta que traemos hoy a pleno es la de la creación del servicio de atención temprana. Una demanda bastante solicitada por los padres y madres de este ayuntamiento y de otros muchos, pero a nosotros es el que nos compete. Este expediente tiene todos los informes favorables y está financiado con una subvención de la Xunta que recibe fondos sociales europeos. La propuesta que traemos al Pleno es la de prestar un nuevo servicio de atención temprana a través de fórmulas de concierto social previstas en la Ley 13/2008 del 3 de diciembre de Servicios Sociales de Galicia. Segundo, comunicar el presente acuerdo a los servicios municipales afectados para su conocimiento y efectos oportunos. Consideramos que es un tema importante y relevante y por eso pedimos el apoyo de todos los partidos de la corporación. Gracias. ¿Alguna intervención? Sí, Tais, adiante. Sí, gracias, alcalde. A intervención vai ser moi breve, simplemente para trasladar que compartimos que a necesidade existe e que, ademais, é urxente darlle soporte a esta necesidade compartida por moitas familias do Concello. O servicio conta ca financiación necesaria e, tendo en conta que nos encontramos nunha fase inicial na que se pretende dar luz ao procedimento para poñer en marcha o servicio, por a nosa parte o voto vai a ser rotundamente favorable. Polo momento, nada máis. Cando avance o procedimento, se temos algo que decir, o añadiremos, pero neste momento, pola nosa parte, adiante. Nada máis, moitas grazas. Gracias, Tais. Alternativa dos Veciños. Ten a palabra Bea de BNG. Moitas grazas, señor alcalde. Noso voto será favorable porque apoiamos a creación do servizo, pero aprobamos a creación do servizo con xestión pública, porque defendemos a creación deste servizo, pero por seren vitais para as crianzas, pero rexeitamos o modelo que xa o dixemos na comisión de concertación e privatización. Exiximos a xestión pública directa para garantir a calidade e a estabilidade deste servizo. E o financiamento total da Xunta non é para todo, porque a Xunta cobre, según nos pareceu ver, o custo de persoal, obrigando aos concellos a que poñan o local, o mantemento, a limpeza, entón xa non paga todo a Xunta. E reclamamos, claro que sí, a Xunta de Galicia que asuma o custo, porque ao final, cada día, despréndese de máis competencias. E tamén pedimos, cando se faga este servizo, que sea un modelo integral e coordinado, porque debe de estar centrado na familia, que a intervención da contorna é coordinado obrigatoriamente cos centros de saúde e coordinado ca orientación dos colexios. Parécenos fundamental. En resumo, apoiamos a creación do servizo,
por responsabilidade coas familias, pero denunciando a estrategia de externalización da que a Xunta está facendo e dando carga económica e que a traslada en moitas competencias aos concellos. Grazas. Sí, Izaskun, Partido Popular. Gracias. Bueno, hoy traen a este pleno un expediente económico, pero en realidad no hablamos de números. Conviene dejar algo claro desde el inicio. Hoy no se decide crear el servicio, hoy no decidimos si es necesario o no, porque todo eso ya está decidido. El servicio ya fue aprobado, la subvención ya fue concedida y la necesidad lleva años encima de la mesa. Hoy lo único que hacen, lo único que se aprueba es incorporar al presupuesto un dinero que ya teníamos concedido. Hablamos de 108.771 euros que financia la Xunta para atender a casi 150 niños de Culleredo. Y esto no es un anuncio, es una realidad que llega tarde, porque hay algo que no se puede ocultar. Este dinero se concede para prestar un servicio durante un periodo concreto y, sin embargo, ya sabemos que no se van a ejecutar todas las horas previstas. ¿Por qué? Por un nuevo retraso en la gestión. Es decir, Culleredo tiene la necesidad, Culleredo tiene el dinero y aún así no se llega a tiempo, señora Marta Figueroa. Desde el Partido Popular, por supuesto que vamos a votar a favor, porque queremos que ese dinero se utilice y porque queremos que el servicio empiece cuanto antes. Pero no podemos ignorar lo evidente. Y por eso pedimos tres cosas: que se ejecute el 100% del servicio posible, no puede volver a ocurrir que se pierdan horas de atención, que se planifique con rigor, porque no basta con incorporar el crédito, hay que garantizar que el servicio funcione desde el primer día sin más retrasos, y hoy depende al 100% de una subvención, eso no da seguridad a las familias. Culleredo tiene que asumir que este servicio ha venido para quedarse. Gracias. Sí, ¿quiere intervenir? Simplemente puntualizar, nada, vea, coincidimos en cosas, en un montón de cosas. Efectivamente, en algo que compartimos es que las competencias propias de la Xunta se terminan derivando a los concellos y nos terminan generando un gasto. Es verdad que la atención temprana habla que se financia un 100%, pero sí es del personal. Que es verdad que el local lo pone el Ayuntamiento de Culleredo, es la parte que aportamos. Que sea un servicio público sería lo ideal, pero la realidad es otra. La realidad es que con lo que es la plantilla que tenemos, los ayuntamientos, no solo en toda la contorna, todos tienen por concierto social o con alguna asociación dedicada sin ánimos de lucro. Vale, es una especie de externalización, pero tengamos siempre claro que son asociaciones sin ánimo de lucro. Pero es que lo tiene Arteixo, lo tiene Miño, lo tiene Carballo, lo tiene un montón de ayuntamientos. Ninguno tiene una gestión propia porque a día de hoy es inviable. En relación a lo que decía Izaskun, que llegamos tarde, creo que la que lleva llegando tarde es la Xunta muchísimos años. La competencia de atención temprana es de la Xunta. Si los ayuntamientos la asumimos es porque tenemos una responsabilidad y lo hacemos voluntariamente, no obligados. Porque los padres y madres y los niños y niñas de Culleredo se merecen ese servicio. El servicio de atención temprana de la Xunta, una de las unidades, tiene listas de espera de 9, 12, 18 y hasta 24 meses. Que en el tramo de niños que hablamos, que es de 0 a 6 años, 1 año y medio, es muchísimo tiempo. Y este equipo de gobierno, un ejercicio de responsabilidad y voluntariamente, decide implantar este servicio aquí con la financiación que maneja la Xunta de los fondos sociales europeos. Entonces, no vamos tarde. Quien va tarde es la Xunta. Quien no asume sus competencias es la Xunta. Y las asumimos nosotros. Esto tiene unos trámites que llevan tiempo. Y la subvención va a tener continuidad. Entonces, queremos un servicio de calidad y que tenga continuidad. En un periodo determinado. Y aquí no se pierde una subvención. Lo que se ejecuta se justifica. Y luego, como la planificación, también tengamos en cuenta que los plazos en los que la Xunta sacaba las convocatorias de atención temprana no encajaban para dar continuidad, hemos conseguido que al final sí encajen. Con lo que, cuando finalice, porque esta propuesta, la subvención que tenemos, es extraordinaria, digamos, porque era bianual. Imagino que eso sí lo sabías. Bien, se sacó una, digamos, extraordinaria, la que optamos. Entonces, queremos darle continuidad y para eso hay que tener todos los informes favorables y todo correctamente para poder darle continuidad. Y repito, no vamos tarde, el servicio se va a prestar, lo que no queremos es
que no tenga continuidad, que quede parado porque hayamos saltado informes o papeles que no debemos, simplemente. Y asumimos responsabilidades que debía estar asumiendo la Xunta de Galicia. Sí, sí. Otros ayuntamientos de alrededor, Marta Figueroa, están dando este servicio y han asumido esa competencia, como usted dice, que muy bien hecho por ellos, desde hace años. Y nosotros aquí llevamos esperando, pues eso, y los padres llevan esperando. Usted dice 1,5, un año y medio es mucho tiempo. ¿Cuántos meses llevamos esperando nosotros ahora cuando está el dinero dado y cuando está también el servicio que va a ser impartido por una entidad social? Hombre, por favor, lo que tiene usted es que reforzar su departamento con personal para poder agilizar los trámites, que estamos hablando, lo que usted dice, de niños con necesidades. Gracias. Sí, vea. Sí, moitas grazas. Simplemente un apunte. Dona Izaskun, gustaríanos que trasladara a Xunta que o servicio público que existe de atención temperá que o fortalezcan, que fagan oposicións, que metan xente e que non deriven, porque ao final xa sabemos onde vai todo isto. E xa sabemos o que quere a Xunta en realidade, que se concerten, que se privaticen os servizos. E vostede está aquí como la alegría de la huerta porque vamos crear un servicio de atención temperá. Ostras! Pois vostede vaya onde ten que ir e a dicirlles que por favor non se privaticen os servizos e non haxa listas de espera, porque hai familias en Culleredo que están cas listas de espera da atención temperá, que é un servizo público, e o que vai facer este Concello, neste caso, que nunca estamos de acordo, o que se vai facer e o que fixeron noutros concellos é asumir responsabilidades e asumir competencias que a Xunta desleixa. É que non ten sentido o que está dicindo vostede, por favor. E votamos a favor porque temos que votar por responsabilidade. Porque quen o ten que facer non o fai. E temos que buscar solucións. Nada, por cerrar el debate y el punto, creo que quedó claro lo que indicaba Beas, lo que les ha intentado explicar a Izaskun. Están despejando funciones, sus competencias, delegándolas en los concellos. Lo vemos con la atención temprana, lo vemos con la dependencia, ayuda a domicilio, y al final se termina generando y ahogando a los ayuntamientos más pequeños, medianos y demás. Esperemos que con la atención temprana, que a día de hoy la financian y subvencionan al 100%, esperemos que a futuro siga siendo así, y el mismo ánimo con el que le pide al equipo de gobierno de Culleredo que implantemos cuanto antes este servicio, haga lo mismo con la Xunta de Galicia, que son de su partido, y que por favor refuercen, porque los profesionales están ahogados. Cuando se publicitó y salió en prensa que aquí se iba a implantar el servicio de atención temprana, la primera llamada fue de profesionales, ya como diciendo, Dios mío, perdonad la expresión, Dios mío, quitarnos trabajo. Eso es muy triste y eso es competencia de la Xunta de Galicia. No puede tener profesionales al límite, no puede tener listas de espera de año y medio. Entonces asumimos esto en un ejercicio voluntario y de responsabilidad, repito, pero quien tiene la competencia y quien tiene que, digamos, ese ánimo que tiene para pedir aquí, vaya a pedir a sus compañeros que por favor refuercen ese servicio tan necesario. Gracias. Bien, procedemos a la votación. Votos a favor da proposta. Unanimidade. Punto número 6, subvención nominativa para o ano 2026 para o Centro Municipal A Escada, formalización do convenio de colaboración entre a Deputación Provincial de A Coruña e o Concello de Culleredo. Ten a palabra a Concelleira de Benestar, dona Marta Figueroa. Gracias, alcalde. Bueno, un año más traemos a pleno la formalización del convenio en colaboración con la Diputación Provincial de La Coruña para financiar una parte de lo que es el Centro Ocupacional A Escada aquí en Culleredo. Ese convenio lo que lleva también adherido, digamos, son 5 plazas para niños y niñas o personas con necesidades especiales de otros ayuntamientos de la provincia de Coruña. La aportación es de 70.000 euros, que significa un 41,97% del costo del centro ocupacional. El resto, lógicamente, lo tiene dotado el Ayuntamiento de Culleredo. Todos los informes de la propuesta son favorables, por lo que pedimos el apoyo un año más para poder firmar este convenio. Gracias.
Decir que, bueno, este convenio é para que poidan vir nenos de outras, ou, bueno, persoas de outros concellos. Abrimos unha quenda de intervencións, algunha intervención? Non, procedemos á votación. Votos a favor da proposta? Ben, queda aprobada por unanimidade. Vamos á parte de control, punto número 7, dación de conta das resolucións de alcaldía e concellerías delegadas do número 715 ou 1050. Punto número 8, moción do Grupo Alternativa aos Veciños para a revisión e actualización da ordenanza de uso de edificios e instalacións do Concello co fin de ampliar o catálogo de espazos cedibles á veciñanza. Ten a palabra vostede, dona Tais Palla, de Alternativa aos Veciños. Grazas, alcalde. A actual ordenanza de uso de edificios e instalacións do Concello de Culleredo establece no seu preámbulo que o seu obxectivo é articular un procedemento áxil para satisfacer as necesidades da veciñanza en materia de participación cidadá, cultura, lecer e deporte. Porén, tras un análise do articulado vixente, obsérvanse limitacións que dificultan o cumprimento pleno destes obxectivos. Primeira, limitación xeográfica e numérica. O artigo 25.1 restrinxe o uso por parte das persoas físicas para fins lúdicos ou sociais a só dúas instalacións en todo o municipio, que son o Centro Social O Noso Lar, en Tarrío, e o Galpón da Torre de Celas. Esta centralización ignora a realidade poblacional de Culleredo e penaliza aos veciños e veciñas de outras parroquias e núcleos urbanos. Segunda limitación, infrautilización dos recursos. O Concello dispón dunha rede de centros sociais que reúnen as condicións idóneas para o encontro veciñal, pero que actualmente non están formalmente habilitados para uso por particulares segundo a ordenanza. Como exemplo do anterior está o Centro Social Adela Llantoca, que consta cunha localización estratéxica xunto a parques infantís e pistas deportivas que o caracterizan como un espacio idóneo para a participación veciñal. Terceira limitación, a seguridade e a sostenibilidade. A propia ordenanza xa prevé mecanismos de control suficientes, un seguro de responsabilidade civil obrigatorio no artículo 28, a autoxestión da limpeza polo usuario no artículo 30 e o réximen sancionador que se contemplan no título 4, que garanten que a ampliación do número de locais non supoña un risco patrimonial nin un aumento de custos de mantemento para as arcas municipais. Por todo isto, considerase necesario realizar unha revisión técnica dos espacios dispoñibles e da ordenanza reguladora dos mesmos, co obxectivo de dar un paso adiante para democratizar o acceso ás instalacións públicas en aras de impulsar a participación cidadá. Por eso, propoñemos os seguintes acordos. Primeiro, ampliación e inclusión específica de novos espacios. O que propoñemos é modificar o anexo ou articulado correspondente da ordenanza para incluir de xeito prioritario os seguintes centros e instalacións como espacios disponibles para a veciñanza. O primeiro sería o xa citado anteriormente Centro Social Adela Llantoca pola súa sinerxia coas instalacións deportivas e de lecer infantil, que están lindeiras ao centro. O segundo sería o Galpón de Villamelania, para ser máis específicos e para que a xente nos poida entender é onde se está xogando a chave. Habilitando este espacio singular para uso lúdico e social, tendo en conta tamén a súa ubicación, que de alguma maneira permitiría dar este servicio tamén á zona urbana do Concello. Propoñemos tamén o Centro Social Virginia Blanco, na súa planta baixa, establecendo a súa disponibilidade para cesión e uso veciñal especificamente durante os fins de semana, porque, salvo errar pola nosa parte e polo que hemos podido cotexar hasta o momento, parece que neses períodos de tempo estaría sen utilización aparente e que é un lugar que tamén está preto dunha zona lindeira donde ademais non se molesta a nadie porque non hai veciñanza cercana nas súas inmediacións, por tanto creemos que sería un lugar idóneo que podría ser utilizado para este destino. O local tamén de Electo Carballo da Avenida do Portazgo, aproveitando a súa ubicación na confluencia destas vías para dar servicio a este núcleo, tendo en conta que ademais é un local que a día de hoxe, polo que nos consta, e salvo erro pola nosa parte, está infrautilizado e que tamén habría que facerlle evidentemente unha rehabilitación para que poida ser utilizado. O galpón do Centro Social Moncho Valcarce, na súa zona traseira, é dicir, na zona que está detrás do Centro Social, formalizando o uso deste espacio complementario para actividades de social e de lecer. Este espacio tamén necesitaría dunha rehabilitación, estuvemos recentemente por ali, pero tamén é verdad que é unha pena que este no estado no que está e que non poida ser utilizado para xente da parroquia ou de parroquias vindeiras para poder facer tamén uso del como se está facendo de outros lugares do Concello.
A segunda proposta de acordo radica na actualización de medios digitais, é dicir, para que isto todo se leve a cabo sería necesario actualizar a sede electrónica e a páxina web municipal, para que a listaxe de todos estes novos centros estén disponibles e sexa accesible, por suposto, ao proceso de reserva tanto de maneira telemática e, por suposto, de maneira transparente. E, por último, e terceiro, o fomento da convivencia e protocolos de uso. Establecer un protocolo que garanta a compatibilidade entre as cesións a particulares, especialmente nos casos que contemplamos isto en centros sociais, como o Centro Social Adela Llantoca e o Centro Social Virginia Blanco, en fin de semanas, e o uso permanente das asociacións de veciños, asegurando a coexistencia del lecer particular e do tecido asociativo. É dicir, con esta proposta o que queremos é darlle maior utilidade a todos os espacios que temos, pero sin perxudicar a nadie, evidentemente. Esperemos que sea do seu agrado e agardamos contar co apoio de toda a corporación para que poida levarse adiante esta proposta. Nada máis, moitas grazas. Gracias, abrimos unha quenda de intervencións. Señor Faraldo, ten a palabra. Me gustaría empezar esta réplica hablando dun tema que aquí no estamos tratando y creo que es importante. Recientemente hemos sufrido algún caso de robo en nuestros centros sociales y nos encontramos que los seguros ni siquiera cubrían la reparación de una cerradura dañada, algo que, si no fuera tan serio, casi parecería un chiste. Pero déjenme que les cuente una pequeña historia. El pasado 24 de febrero, en uno de nuestros centros municipales, concretamente en Ono Solar, durante una de las actividades dirigidas de yoga, María, una vecina de Culleredo, sufre una caída grave que la deja inmovilizada. Sufre un dolor enorme. Llaman a su hija, que se acerca hasta allí, y comprueban que se trata de una lesión de bastante gravedad. De inmediato se activa el protocolo de emergencia 061. Por indicación de la empresa gestora de las actividades, Esproade, es trasladada al Hospital San Rafael. María ha sufrido una fractura de cadera y precisa una cirugía urgente, con colocación de prótesis. Sin embargo, el seguro de la actividad está limitado, que no cubre la intervención. A María le exigen que pague de forma inmediata la diferencia entre los 1.200 euros cifra límite que cubre la póliza y el coste de la operación, que son 1.840 euros. Nuestra vecina finalmente no tiene otra opción que pasar por caja y entra a quirófano. Todo sale bien, pero para la vuelta a su casa deberá hacer frente además al coste adicional de 80 euros por el traslado en ambulancia. Vendrán todos los gastos médicos derivados de la intervención y posterior recuperación. Todo esto en el seno de una familia vulnerable. La empresa cumple con los mínimos exigidos por el Concello para el desarrollo de la actividad. María intenta en repetidas ocasiones comunicarse con el ayuntamiento, en el que entendemos debería ser el responsable subsidiario, pero siempre da apagado o fuera de cobertura. Tras 2 meses de total indefensión, durante los cuales nadie desde el ayuntamiento se ha interesado ni ha tratado de ayudar a María Esther en nada, una mujer que ha sufrido un accidente en una actividad municipal dirigida. Desamparo, vulnerabilidad, abandono, desprotección, indefensión, soledad. ¿Pueden ustedes por un momento hacer el ejercicio de empatía, de saber lo que siente una persona cuando quienes están ahí para cuidarle, protegerle y hacer de tu comunidad un lugar mejor simplemente te abandonan y desaparecen? La gran mayoría de los centros sociales en Culleredo incumplen los mínimos requisitos de accesibilidad, rampas, ascensores, baños adaptados, etc. Especialmente grave y preocupante cuando observamos que esto ocurre en centros de reciente construcción. Un ayuntamiento no debe dejar a nadie atrás, y eso se traduce en la obligación de garantizar que todos los espacios públicos sean accesibles en condiciones de igualdad, adoptando las medidas necesarias para eliminar cualquier barrera que limite la participación de todos los vecinos. Pero si hablamos de seguridad, deberíamos revisar en qué condiciones se encuentran los centros sociales que ya están en uso. Para dar un paso adelante en la participación ciudadana, primero es necesario dar 2 atrás y corregir las chapuzas que dejamos por el camino.
Culleredo dispone de 2 centros sociales para uso vecinal, ambos bastante alejados de los principales núcleos de población, es verdad. Resulta imprescindible también revisar cómo están asegurados estos centros y si dichas coberturas son adecuadas para la realización de actividades. Y ya les adelanto que no lo son. En cuanto a los espacios propuestos para uso vecinal en esta moción, consideramos que hay 2 que en este momento no reúnen las condiciones mínimas necesarias de seguridad para hacer absolutamente nada en ellos. Como bien aclararon ahora en la moción de nuestra compañera alternativa, que son el galpón del Centro Social Moncho Valcárcel y el edificio de Electo Carballo. En concreto, este último ya ha sido objeto de un ruego presentado por el Partido Popular solicitando su rehabilitación. A día de hoy resulta inviable realizar cualquier actividad en él, ya que las únicas zonas seguras son las que están actualmente ocupadas por la cafetería de la planta baja y por Radio Culleredo en la primera planta. En cuanto a la cubierta de la finca Villa Melania, presenta a priori el inconveniente de un horario limitado y su cierre los domingos, condiciones que creemos deberían revisarse para que tenga utilidad real para los vecinos, ya que es el fin de semana cuando más demanda de estos centros puede haber. Con todo esto expuesto, queríamos incluir un nuevo punto en la propuesta de acuerdos, que vendría a ser un punto 4, revisión de la cobertura de los seguros. Proceder a una revisión integral de los seguros de responsabilidad civil de todos los centros sociales actualmente en uso, con el fin de garantizar que cubren adecuadamente los riesgos derivados de las actividades desarrolladas. Asimismo, asegurar que los nuevos centros se incorporen al catálogo, desde su inclusión con coberturas suficientes y adecuadas para su uso público, siendo conveniente sacar a licitación todos los seguros que llevan años sin actualización. Y me gustaría sacar también una pequeña enmienda de modificación al punto 1, que es modificar en el listado de espacios, proponiendo la eliminación del galpón del Centro Social Moncho Valcárcel y el local municipal Electo Carballo en Avenida Portazgo, ya que no reúnen en la actualidad las condiciones de seguridad ni habitabilidad necesarias para albergar ningún tipo de actividad pública, así como estudiar el caso del recinto de Villa Melania, la ampliación del horario de apertura, incluyendo su apertura los domingos, con el fin de facilitar su uso real por parte de la ciudadanía. Muchas gracias. Ten a palabra a concelleira de Benestar do Concello de Culleredo. Lle rogo que se limite a falar sobre a moción presentada por a Alternativa dos Veciños e que non entre ningún outro tipo de consideración distintas ás da moción. Gracias. Gracias, alcalde. Nada, vamos a ver, quería proponer, Taís, una enmienda en el punto número 1, donde decís modificar o anexo articulado correspondiente da ordenanza para incluir Nuestra enmienda lo que dice es estudiar desde un punto de vista técnico, jurídico, organizativo y de disponibilidad real de los espacios la modificación del anexo o articulado correspondiente a la ordenanza para incluir el resto de la moción. Nos parece correcta, simplemente dejarlo un poco vinculado a ese estudio, porque con tu exposición, como bien dijiste, en algunos centros, en algunos juegan uno a la llave, la petanca, entonces tal, para poder conjugar el tejido asociativo con el interés de los particulares, creo que este estudio sería positivo. Si se aprobara con esta enmienda, apoyaríamos la moción. Tais. Gracias, alcalde. Bueno, decir que estamos de acordo que a proposta da enmenda de añadir o punto cuarto, relativo a cobertura dos seguros que propoñía o PP. Estamos tamén de acordo ca enmenda que acaba de traer o grupo do PSOE. Se ben é certo que nos gustaría, trasladarlle ao compañeiro Faraldo a posibilidade de que reflexionase sobre a exclusión dos dous centros, tanto do Electo Carballo como o galpón do centro Moncho Valcárcel, porque sendo conscientes de que efectivamente serían susceptibles de realizar unha rehabilitación para poder ser utilizados, creo que precisamente é un momento idóneo para que isto se poida levar a cabo e adquirir o compromiso do goberno municipal para que esta rehabilitación se dé e poder darlles utilidade como mínimo con esta salida ou calquera outra que tamén se poda establecer, xa que técnicamente se vai a facer un estudio e se vai a cerciorarnos de que efectivamente se poden de alguma maneira levar a cabo estas actividades, como digo, calquera outra. Entón, eu animo a posibilidade de deixalos
estar, que vexamos se efectivamente ese estudio que se vai a realizar por parte dos técnicos municipales finalmente pois resolve si se poden rehabilitar en condicións óptimas para poder ser utilizados e se efectivamente isto non é así, os técnicos non o teñen a ben, pois non, evidentemente non quedaría outra que eliminalos. Nada máis, simplemente trae esta reflexión. Moitas gracias. Indicarlle que a moción é de alternativa dos veciños e que as modificacións de emenda non os pode aceptar vostede, co cal pode aceptar o texto parcialmente, íntegramente, como vostede determine, formular novamente a moción. Tería que aceptar ou rechazar as propostas que lle fanden dos diferentes grupos. Vostedes, como alternativa dos veciños. Entonces, podemos entonces non sei aceptar... que o que quere incorporar e o que non. Pois aceptamos parcialmente entonces a emenda realizada polo Grupo Popular. Nese punto cuarto, si estamos de acordo en engadilo, aceptamos a emenda realizada polo PSOE, se ben non aceptamos a engádea do punto primeiro que propoñía o Partido Popular. Perdón, procedemos á votación. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Sí, non las matizamos. Punto número 9. Moción do Grupo Partido Popular para a regularización inmediata da publicación de contratos menores. Ten a palabra Izaskun García Gorostizo, voceira do Grupo Popular. Bien, gracias. Consultando el perfil de contratante del Concello de Culleredo en la plataforma de contratación del sector público, se constata que desde el mes de julio de 2024 no figura publicada de forma completa y actualizada la relación trimestral de contratos menores. El artículo 63.4 de la Ley 9/2017 de contratos del sector público establece la obligación de publicar, al menos trimestralmente, la información relativa a los contratos menores, incluyendo como mínimo su objeto, duración, importe de adjudicación, incluido el IVA, e identidad del adjudicatario. Asimismo, esta obligación se enmarca en los principios de transparencia y publicidad activa que deben regir la actuación de todas las administraciones públicas, garantizando el acceso de la ciudadanía a la información sobre el uso de los fondos públicos. La ausencia de publicación periódica de los contratos menores no constituye una mera irregularidad formal, sino que impide conocer cómo se está gestionando el dinero público en el Concello de Culleredo, qué empresas están siendo adjudicatarias, cuál es el volumen económico de dichas adjudicaciones y si se están respetando los límites legales establecidos para este tipo de contratación. Del mismo modo, esta falta de información dificulta gravemente la labor de control y fiscalización que corresponde a los grupos municipales al impedir el seguimiento de posibles reiteraciones de adjudicaciones o situaciones que pudieran derivar en un uso inadecuado de la contratación menor, incluyendo el eventual fraccionamiento indebido de contratos. La falta de transparencia durante un periodo prolongado genera además una situación de opacidad incompatible con una gestión pública responsable y con los estándares de buen gobierno que deben exigirse a cualquier administración. Por lo expuesto, el Pleno se acuerda instar al Gobierno municipal a proceder de forma inmediata y, en todo caso, en un plazo máximo de 15 días, a la publicación en la plataforma de contratación del sector público de todos los listados de contratos menores pendientes desde julio de 2024 en cumplimiento de la normativa vigente. Segundo, remitir a los grupos políticos de la Corporación Municipal copia completa de la relación de contratos menores correspondientes a los trimestres no publicados, incluyendo todos los datos exigidos por la ley. Y tercero, adoptar las medidas necesarias para garantizar que en adelante la publicación de los contratos menores se realice de forma periódica y dentro de los plazos establecidos por la legislación vigente. Gracias. Vale, moitas gracias. Abrimos unha quenda de intervencións. Señor Souciño. Señor Souciño ten a palabra e pide vostede tamén. Adiante. Moitas grazas, señor alcalde. Imos ver, estando no fondo de acordo en que todo isto é así, non entendemos que teñamos que acordalo aquí, é que isto é por lei. Entonces, o que hai é que facer exigir, repito a palabra, o cumprimento das obrigas do goberno municipal, que leva sin presentar a conta xeral pois 2 anos. E que, ademais, efectivamente, pois, todo isto que está comentado neste texto é certo. Unha vez dito eso, é que nos contratos menores
estamos dando por bo o que se facía no pasado, e tampouco é así. Os contratos menores hai que publicalos antes e non despois, porque ainda que sexan menores, incluso con justificación, que no 99,9% das veces non o é. Trátase simplemente de, bueno, pois como entra dentro do límite que a lei establece para os contratos menores, pois decido sacarlo como contrato menor, pero en realidade hai máis exigencias que esa. É dicir, ten que estar justificada a urxencia para acudir ao contrato menor, etc. Nunca existe tal urxencia, ou o que existe é unha justificación que intenta dar unha apariencia, pero poderíamos poñer aquí 1000 casos nos que non é así. 1000 e 1500 e varios mil. Unha vez dito isto, necesitamos que de adoptar aquí acordos teñan máis contundencia. Vamos yo decir, mire, o BNG leva tempo traballando, xa no pasado, presentou unha denuncia diante do Consello de Contas para que se auditasen as contas do Concello de Culleredo. Creo que todos conocemos ese informe resultante desa auditoría en donde se decían cuestións de moito calado a respecto dos contratos menores, por suposto tamén, pero tamén en donde citaba que aquí estáse repartindo toda a contratación pública, tanto a legal como a non legal, entre dúas empresas, que son Canarga e Anrumbo. Por suposto tamén con posibilidade de fraccionamento, con posibilidade de responsabilidades penais, entre outras frescas que citaba ese informe de unha dúcia media de páxinas. Por tanto, estamos desde o BNG preparando outra denuncia para que se faga a auditoría das contas dos últimos anos, posto que non están presentando a conta xeral, e onde, ademais, existe todo o que pon este escrito, esta proposta que traen agora. E máis cousas que veremos de sacar. Tamén lle decimos, traeremoslo a pleno, porque sería moito mellor que esa denuncia diante do Consello de Contas se pusera desde un acordo de corporación e non desde un solo grupo político. Pero o curioso é que a legitimidade, ademais, para facer certas accións queda en duda por parte do Partido Popular neste caso. Eu teño aquí a noticia desta semana que di que a Xunta adxudica sen concurso nin publicidade o 42% da súa contratación. E leo algúns parrafiños soltos. A contratación alcanza no conxunto do sector público autonómico un volume de 2.941 millóns de euros. Dese gasto executado, o 42% tramítase baixo procedementos sen concorrencia nin competencia entre licitadores, según afirma o Consello de Contas de Galiza. Ou que por unha serie de condicións especiais permite omitir o período de publicidade e convidar directamente as empresas que se considere para establecer as condicións de contratación. Os segundos son aqueles que teñen un valor inferior a 40.000 euros cando se son contratos de obras e inferior a 15.000 cando se trate de subministración ou de servicios. A adxudicación desses contratos menores non se realiza a través dunha licitación, senón cun expediente e debe de ser só para procedementos extraordinarios. Recorda o Consello de Contas tamén, como acabamos de explicar, para recordarle ao Concello de Culleredo, ao Goberno Municipal de Culleredo, non confundamos. Só baixo esta figura de contrato menor asignáronse na Xunta 1.019 millóns de euros, o que representa o 35% da total da actividade contratual do sector. Poderíamos seguir. Falan tamén, por exemplo, que o Consello de Contas volta a criticar a falta de transparencia da Administración galega sobre entidades como a empresa pública ou privada Impulsa Galicia, mediante que se promoveu a chegada a Galicia do proxecto Altri, a súa sucesora, Recursos de Galiza, e donde Contas reclamou todos estes anos en éxito que Impulsa Galiza teña que presentar e someter a súa fiscalización ao ser unha empresa impulsada pola Administración e no que esta tiña poder de decisión, unha demanda que volve figurar nos informes entregados no Parlamento por parte do Consello de Contas. Di o mismo a respecto do emprego público, o informe é moito máis extenso. Non é que lle queiramos emendar a plana, pero desde logo hai que cargarse un pouco máis de argumentos e un pouco máis de
argumentos, non me acordo agora a outra palabra que iba a decir, de legitimidade para impulsar certas cousas. E, ademais, creo que vostedes, o Partido Popular, cos recursos dos que dispoñen, en donde, se non me acordo mal, 5 das persoas teñen liberación total ou parcial, máis 2 asesoras, creo que se podía esperar algo máis que isto. Vostedes saben que o BNG ano pasado fixe unha denuncia ao Consello de Contas, e vostedes podían ter preparado tamén. Ben, é certo que é máis complexo, hai que traballar un pouco máis, pero insisto, que os recursos que tiñan, home, esperábase algo máis, que isto de instalar o goberno municipal, que xa sabemos que entralle por un oído, salle por outro, ou remitir aos grupos políticos estas cousas, ou adoptar as medidas necesarias, que é ben ambiguo. Nada máis, ese será o motivo polo que nos absteremos en esta proposta. Nada máis e moitas grazas. Concelleira. Moitas gracias, señor alcalde. Outra vez teño que comenzar, ainda que, disculpe, señora Izaskun, porque sei que a moción é súa, dirixíndome, neste caso, ao portavoz do BNG, para pedirlle que respete, por favor, en primeiro lugar, as empresas que se presentan a licitación se fan traballos para este Concello. Non existe ningún indicio de que sexa incumplidores nin realicen ningún tipo de prácticas que non estén permitidas legalmente e moito menos que vostede este tratando de decir que cometen irregularidades que poideran ser penales. Por favor, rógolle que retire eso da súa intervención porque me parece que debe vostede respetar a esas empresas. E, por outra parte, creo que nese caso, se vostede cree que esas empresas ou o mesmo Concello ou o Grupo de Goberno está cometendo algún tipo de ilícito penal, vostede ten razón, ten que denunciar. Vostede xa denunciou, como vostede dixo, ao Consello de Contas en ocasións anteriores. E a próxima denuncia seguro que vai obter o mesmo resultado que as anteriores. Aquí están seguindo o procedimento que está previsto legalmente para os contratos menores, o mesmo que están seguindo todos os demais administracións que podemos ter en todos os arredores, sexa Xunta, sexa Diputación, sexa Concellos, todos están a seguir ese procedimento. En relación á moción e centrándonos, quixera decir que os contratos menores que se transmitan por resolución desde o Departamento de Contratación están xa todos publicados. E en canto á relación de contratos que non foron obxecto de dita tramitación, a súa publicación sufriu un retraso debido á incapacidade temporal da persoa que se encargaba de facilitar os datos necesarios para confeccionala, o que unido a outras baixas no Departamento de Intervención fixo imposible a súa publicación en tempo e forma. E agora que xa están en activo as persoas que se atopaban de baixa, unha vez que se recopilen todos os datos, procederase á publicación da relación completa de todos os contratos menores tan pronto como sexa posible, como sempre se fixo, xa se viña facendo con anterioridade a estas baixas, a diferencia de outros concellos, que, como vostedes mesmos poderán comprobar, se acuden aos seus perfiles do contratante, nunca fixeron esas publicacións. Nós, de todas formas, quero dicir que non imos a impedir que a súa moción saia adiante, aínda que, por suposto, imos a publicar e non hai ningún impedimento en darlles, aparte de que xa, unha vez que este publicado, vostedes mesmos poden ter acceso desde o perfil do contratante, facilitaremosles a documentación e a información que nos soliciten, independientemente de que non estemos totalmente de acordo coa exposición de motivos, nós non imos a impedir con noso voto que a súa moción saia adiante. Moitas gracias. Señor Souciño, por alusións. Se me permite, estaba buscando, pasa que o wifi do Concello non vai moi ben, é raro que fora ben algo neste Concello. Estaba descargando o informe do Consello de Contas. É o Consello de Contas quen explica con todo o luxo de detalles o que acabamos de decir acerca do reparto entre dúas empresas. De dita información, podemos comprobar que a contratación menor só se realizou con 2 das 13 empresas indicadas
no requerimento Canarga SL e Ian Rumbo SL. A diferencia entre as dúas empresas máis alados, contratos menores formalizados con Ian Rumbo SL só ascende a contía de 88.000 euros. Comparación da contratación de empresas no Concello de Culleredo, comparación de Ian Rumbo con Canarga. 1.770.000 euros aberto máis simplificado Ian Rumbo, 1.866.000 euros aberto máis simplificado Canarga SL. Este é o cuadro de un dos exercicios. Hai outros máis, o do ano 2022 e 2023, creo que este era o 2024, en donde a comparación é que a comparación sen contratación menor en empresas no Concello de Culleredo é 1.173.000 euros para Canarga en 2022, 1.134.000 euros para Ian Rumbo, 693.000 euros para Canarga en 2023, 643.000 euros para Ian Rumbo nese mismo exercicio. Creo que, se sigo, é posible que aburra. Non se trata de ler todo o informe, pero, bueno, que sepa todo o mundo que está disponible na página web do Consello de Contas e todo isto que dicimos pódese ler aí, pode ler calqueira. Parece ser que a GAS, a concelleira de Contratación, Patrimonio e Facenda, a señora Marta Iglesias. Porque, desde que este informe salió, xa hai 3 anos, pareceme recordar, pois leva dicindo que ela non tuvo ocasión de ler. Debe ser que non lle importa, eso xa o vemos. Xa está aí o desprecio absoluto a decir eso e non só a permitirse, a exixirnos ao BNG que rectifiquemos o ter leído, o ter dito de memoria, despois leído, o que di o informe do Consello de Contas sobre as contas de Culleredo dos anos 21, 22 e 23, parece me recordar que era. Pois non o vamos rectificar. Señor de Iglesias, en algún momento imprimirei e dareillo, porque, como acabo de decir, a wifi do Concello tampouco é que vai moi ben, vai ser ese o problema. Daremos impreso, nada máis. Moitas grazas. Ben, moitas gracias. Sí. A ver, en este ayuntamiento está muy claro que tenemos un problema muy grave en contratación. Tenemos todos los contratos grandes caducados, no hay personal, no se refuerza el personal y seguimos abusando de los contratos menores. Y encima, esta moción ya no solamente habla de que se abuse de los contratos menores, es que el problema es que encima se están sin publicar. Pero si todo está tan bien, si todo funciona tan bien en este ayuntamiento, publíquenlos, por favor, de una vez, porque llevamos desde este grupo municipal reclamándolo desde hace años y queremos ver en qué se está gastando el dinero de los vecinos de Culleredo, qué empresas siguen siendo las adjudicatarias y cómo están gastándose el dinero aquí ustedes. Ya está. Vale, muchas gracias. Simplemente una cuestión. Hemos publicado, creo que en torno a 50 contratos menores. Efectivamente, yo creo que ha quedado claro cuál es la causa por la que en un periodo determinado no se han publicado y es buena lógica. Nosotros nos vamos a abstener en este punto del orden del día y no vamos a impedir que su moción salga adelante. Con su voto va a salir adelante y vamos a publicar y estamos en ese procedimiento. En cuanto a lo que decía el señor Chuciño, simplemente una matización, si me lo permiten. El Consejo de Contas transcribe prácticamente la denuncia que presenta el Partido Popular, el BNG, el Bloque Nacionalista Gallego, porque desde el Concello, ante esta problemática que teníamos con los interventores y con el servicio de intervención, pues no hubo una respuesta a esa solicitud que nos hacía el Consejo de Contas con respecto a lo que nos preguntaba, a lo que afirmaba el propio BNG, con lo cual cerraron el informe simple y llanamente con esas aportaciones que hacía el BNG. También hay un dato que no debemos de obviar, y es que el Consejo de Contas, en el momento en que ve un ilícito, lo deriva al Tribunal de Cuentas. Lo deriva al Tribunal de Cuentas o a la propia Fiscalía. ¿De acuerdo? Eso es como se funciona. Bien, procedemos a la votación. ¿Votos a favor de la propuesta? ¿Votos en contra? ¿Abstencións? Bien, pues sale adelante a proposta cos votos do Grupo Popular e Alternativa dos Veciños e as abstencións de BNG
Grupo Socialista. Temos un asunto de urxencia. Lle pregaría a Concelleira de Ordenación do Territorio que justificara a urxencia deste punto que ven na orde do día, de carácter ordinario. Sí, como asunto de urxencia traemos a integración do Concello de Culleredo na comunidade de usuarios de augas de Castelo e determínase a urxencia pola necesidade de aprobación plenaria da adhesión do Concello de Culleredo a esta comunidade e a fin de non paralizar a actividade dita comunidade e polo que se trae a este punto como urxencia a este punto do pleno. Ben, para que saia adiante este punto ten que haber maioría absoluta. Procedemos á votación. Votos a favor da urxencia. Unanimidade. Procedemos á leitura da proposta. Sí, gracias, señor alcalde. A comunidade de usuarios de augas de Castelo está en trámites de legalización ante a Confederación Hidrográfica de Galicia Costa, polo que, a fin de poder continuar coa súa tramitación, solicitounos ao Concello de Culleredo a súa adhesión aos estatutos de dita comunidade como un usuario nominal. E tendo en conta que o Concello de Culleredo é titular patrimonial de 2 inmobles situados no ámbito de actuación do devandito sistema de abastecemento de augas, concretamente o Centro Cívico de Folgueira e o inmoble cedido á Asociación As Panais, os cales precisan manter a actual suministración de augas para o seu normal funcionamento e a prestación dos servicios públicos que albergan, e tendo en conta tamén que a integración na comunidade de usuarios non é unha facultade discrecional, senón un imperativo legal, tal e como se recolle no artigo 81 da Lei de Augas. Con todos os informes favorables, traemos este pleno como asunto de urxencia, a fin de non paralizar a tramitación da legalización da comunidade, a proposta de adopción do acordo de integración e adhesión do Concello de Culleredo aos estatutos da comunidade de usuarios de augas de Castelo e a designación do señor alcalde como representante municipal ante dita comunidade, tal e como consta na proposta que se lles fixo chegar. Esperamos contar co seu apoio. Moitas gracias. Ben, abrimos unha quenda de intervencións. Alguna intervención? Sí? Pois ten a palabra en primeiro lugar dona Tais Palla e despois o señor Chouciño. Adiante. Grazas, alcalde. Pola nosa parte de decir que, bueno, non sei se lle sucedeu así o resto de membros da corporación da oposición, pero nós non podemos acceder ao expediente. Efectivamente, se nos dou traslado a proposta por correo electrónico, ali si nos mencionaba que íbamos a ter acceso ao expediente. Entendo que por calquer cuestión técnica, que seguramente non é, quero decir, voluntaria, non podemos verlo. Por que digo isto? Porque nós non temos ninguna intención de obstaculizar que poida prosperar esta proposta, pero si ben é certo que só podemos constatar o tenor do texto que acaba de ler a concelleira Marta Iglesias, que foi a que a súa vez nos dou por traslado por correo electrónico. Por tanto, desde esa prudencia, vamos a ter que anunciar que o noso voto vai a ser a abstención por non poder contrastar todo o relatado na proposta co propio expediente. Nada máis, moitas grazas. Indicarle simplemente que o informe xurídico que estaba no expediente favorable neste sentido. Vale, nada máis. A conclusión é procede informar favorablemente a integración do Concello na comunidade de usuarios de augas de Castelo e a designación de representante municipal que asistirá a asuntas con voz e voto. Advírtese que a auga e o obxecto de concesión queda vinculado ao uso indicado no título concesional sen posibilidade de destinada a fins distintos. Iso é o que conclúe o informe. Señor Chouciño. Moitas grazas. Efectivamente, outra vez máis, o señor alcalde pídenos un exercicio de fe. É dicir, declarémoslo de urxencia, porque sí, non hai ninguna motivación para a urxencia, non está o informe, crean en min, o informe é favorable, por iso pon a proposta. Este é o panorama que temos habitualmente, é o panorama que nos leva sempre a desconfiar do señor alcalde. Si quere que deixemos de desconfiar, señor alcalde, mándenolo canto antes. Para que o podamos ver, aínda que participemos igual na deliberación e votación desta situación, porque sí que compre que se resolva canto antes esta cuestión. Imos ver aquí do que estamos falando, hai que falar do que dá lugar a isto. A parroquia de Castelo, toda a parroquia de Castelo, unha parroquia inteira, non ten suministro de auga potable municipal, quero decir.
De sempre a veciñanza apañouse pola súa conta para ter auga para beber, auga para cociñar e auga para asearse. Agora non lles quedou outra, despois de tantos anos, de que o Concello de Culleredo non cumprira coa súa misión, coa súa obriga legal de dar suministro de auga potable, que organizarse eles institucionalmente mediante esta figura xurídica, a Comunidade de Augas. Parabén por eles, parabén por terse organizado e telo iniciado. Por ter asumido un traballo que non lle correspondía e facer o traballo que non fixeron que en sí lle correspondía, que é este goberno municipal. Unha vez dito eso, a pregunta consecuente, porque non é únicamente que non teñan auga potable, é que tampouco hai alcantarillado, non hai saneamento, na maior parte da parroquia. Agás algunhas casas, explicaron. Ben, pois, a pregunta é ben dada. Como vai colaborar o Concello de Culleredo para saldar esta débeda? Porque se este órgano novo que se crea, que vai ter o seu propio Consello de Dirección e de Xestión, vai abordar un traballo que necesitará investimentos, porque haberá que mellorar a rede, haberá que mellorar os depósitos, haberá que ver a maneira de que non haxa escasez de auga a final do verán, e haberá que ver tamén de que maneira pois, se poñen as augas con unha calidade que cumpra os estándares obrigados, pois de que forma o Concello de Culleredo, este goberno municipal, vai saldar a débeda, de que forma van a axudarlles con recursos técnicos, con recursos económicos, con convenios, coa ferramenta que vostedes queran escoller, o que aquí acordemos, para saldar esa débeda. Ningunha outra parroquia tuvo que organizarse pola súa conta. Ben, é certo que conocemos algunha outra comunidade de augas, pero non é dunha parroquia inteira. Creemos que esta é a única. Entonces, de que forma, corresponde a vostedes a iniciativa, de que forma van saldar esa débeda con unha parroquia inteira que nunca tuvo nin auga potable de suministro municipal, nin saneamento. Aí lle queda a pregunta. Moitas grazas. Vale, moi breve. Simplemente decirle que dentro do Concello de Culleredo durante os últimos anos mantivemos diferentes reunións coa comunidade de augas de Castelo e de outras localidades, porque hai máis comunidades de augas neste municipio, Castrolase, en Culleredo, en Celas, en Castelo, e a vontade que teñen os veciños e veciñas de Castelo é continuar con ese sistema de auga. Hai aproximadamente un mes tivemos en Alcaldía unha reunión con toda a representación da comunidade de augas, onde se puso de manifiesto toda a colaboración do Concello de Culleredo para, si deciden que a xestión da auga sexa pública, facilitar todas os proxectos, a normativa xurídica, todo o que faga falta para colaborar. E quedamos pendentes dunha segunda reunión para poder definir cal vai ser o sistema que se vai a utilizar, porque a Comunidade de Augas de Castelo vai a traballar con asistencia técnica propia, onde van a recoller fondos probablemente da Comunidade Económica Europea e onde eles queren seguir con ese autoabastecemento e ese sistema de autoabastecemento porque consideran que é un reto moi importante para esa comunidade. Pero o ofrecemento do Concello de Culleredo sempre estivo aí. E o Concello de Culleredo incluso ten un proxecto que habría que, lóxicamente, actualizar para bombear auga hasta Castelo. Co cal, o Concello de Culleredo non se quedou de brazos cruzados ante esta situación porque existe un proxecto onde xa se contemplaba o bombear auga a Castelo, dos depósitos de Mansa. Co cal, eso, en ese momento estamos ahora nesa fase de legalización de algunhas cuestións relacionadas con esta mancomunidade e a reunión a que nos emplazamos a mancomunidade
de Augas de Castelo e a total disposición e buscar todas as fórmulas xurídicas para colaborar dende o Concello coa Comunidade de Montes. Hai que decir que a Comunidade de Montes Comunidade de Augas de Castelo mantivo unha reunión, ou así non lo fixeron saber, con todos os veciños e veciñas de Castelo, moi poucos faltaron, e por unanimidade decidiron seguir con este sistema. E é perfectamente viable, a propia lei ratifica que isto pode ser así e nos estamos a disposición de establecer calquera convenio, calquera acordo que dende a administración pública podamos manter con esta Comunidade de Montes, pero de Augas. Tenemos que esperar a esa segunda reunión a que quedamos todos emplazados para coñecer como e de que forma se quere facer. Ben, procedemos á votación. Votos a favor da proposta. Votos en contra, abstencións. Pois sale adiante cos votos favorables de Grupo Socialista, Grupo Popular, Grupo BNG e a abstención de Alternativa dos Veciños. Pasamos ao turno de rogos e preguntas. Algún rogo, algunha pregunta? Ben. Principiamos por Alternativa dos Veciños, continuaremos con BNG e pecharemos con o Grupo Popular. Dona Taispa, ya ten a palabra. Grazas, alcalde. Trasladamos preguntas e rogos de diferentes núcleos do Concello, tal como vimos facendo desde hai un tempo a esta parte, nesta oportunidade de trasladar as necesidades dos veciños. Con respecto ao portádego, que xa o trouxemos nalgúna outra ocasión, pero que nos siguen existindo en diferentes necesidades, estuvemos recentemente por ali e diferentes veciños nos poderán trasladar inquietudes diversas. A primeira delas é relativa á comunidade de veciños da Avenida do Portádego número 6. Esta comunidade de veciños contratou recentemente un informe pericial para determinar o orixe das filtracións existentes nos garaxes do inmoble. Dito informe determina de forma contundente que as filtracións son unha consecuencia do mal estado das aceras, cuya titularidade é municipal. Indícanos tamén que fixeron chegar este informe ao Concello, pero que polo momento non tiveron resposta ao respecto. Por tanto, nos trasladan as seguintes preguntas e inquietudes que nos, a súa vez, lle facemos trasladar a vostedes. Que intervención ten previsto realizar o Concello para solventar esta situación? Deu traslado o Concello, o Grupo de Goberno neste caso, aos técnicos competentes para que poderan supervisar a situación? Vai a proceder finalmente o arranxo das aceras? Agardaríamos que nos puderan contestar neste acto e senón que nos trasladen a contestación por escrito como noutras ocasións para poder trasladarlle a súa vez aos veciños. A segunda pregunta deste núcleo é a seguinte. Queremos saber en que estado se encontra os trámites para habilitar o terreo que linda co centro de saúde e convertelo nun parking, tal e como se nos trasladou no pleno de setembro a preguntas deste grupo municipal. Terceira pregunta. De que maneira se está a controlar o aparcadoiro limitado establecido no parking do centro de saúde? Nunha reciente visita, é verdad que pode ser circunstancial, pero nese momento só 2 vehículos tiñan señalada a hora de chegada. Entón, si nos gustaría saber, porque, precisamente, persoas que estaban ali non lo trasladaban, de que maneira se está a controlar, se efectivamente se está cumplindo ca norma proposta por parte do Concello. Nos trasladan tamén 2 rogos desta zona. Un era relativo precisamente ao uso do edificio de Radio Culleredo, na calle Avenida do Portádego con Eleto Carballo, e nos pedían efectivamente que fora destinado ao uso da veciñanza, que de alguma maneira xa vinculamos ca proposta que se trouxo anteriormente na nosa moción. O seguinte rogo é relativo á limpieza da zona, e tanto non só limpieza, senón desbroces da maleza que está a crecer nas zonas verdes da contorna e que efectivamente consideran que xera preocupación e ao mesmo tempo malestar e sensación de abandono dese núcleo urbano. Pasamos agora a relatar as preguntas e rogos en concreto da zona de Fonteculler. Neste caso, nos preguntaban algúns veciños cando se vai a restablecer o parque infantil que estaba ubicado na Praza das Brañas. Ao mesmo tempo facemos a pregunta un pouco máis extensa e tamén se nos pode dar traslado de cal é a situación do expediente relativo á caída da cuberta no Parque das Brañas e todo o que implicou entre as implicacións levadeiras a eliminación do parque infantil que tamén estaba situado baixo a cuberta.
Por outro lado, nos trasladan un rogo e é relativo ao mantemento do parque infantil ubicado na Praza Daniel Rodí de Castelao e a limpieza que solicitan se faga de maneira exhaustiva e casi semanal dos soportais, xa que, sobre todo nun lateral, anidan pombas e está todo cheo de excremento destes animais, coa falta de salubridade que nos trasladan, que consideran que isto supón, tendo en conta que está a lindar co parque infantil, donde xogan no día a día menores, e, bueno, pois efectivamente, seguramente teñan razón cando falan de que naquela zona ahora mismo, pois, calquera que poida pasar por ali o ve, hai unha falta de salubridade neste sentido. Entón, como digo, rogan limpeza exhaustiva para esa zona. E, por último, relativo á Corbeira, traemos tamén un par de rogos. Por un lado, nos protestan ou nos piden que se leve a cabo canto antes a rehabilitación dos firmes da rúa Pablo Neruda e a Avenida da Corbeira, porque efectivamente o estado están cheas de fochancas esas dúas rúas e o estado é deplorable, por tanto, o rogo e a proposta é absolutamente coherente e necesario. E tamén nos solicitan a rehabilitación da plaza contigua ao Deportivo Exterior da Corbeira, donde o estado deportivo e o parque infantil, que foron efectivamente rehabilitados recientemente, contrasta absolutamente ca praza e a zona verde contigua, que non ten nada que ver co estado no que se encontran estas dúas zonas anteriormente ditas e que está absolutamente deteriorado, non hai bancos onde poder sentarse, basicamente está inutilizable para os veciños. Entonces piden tamén que se faga unha inversión relativa a esa zona para adecuar toda a contorna e que quede utilizable como están sendo a polideportiva e o parque infantil. E, por último, fora destos núcleos, nos trasladaban tamén veciños da zona a preocupación reiterada e que xa se trouxo varias veces polos diferentes grupos municipais a este pleno da obra da rúa Río Chan, e era a propósito tamén da chegada, pois, efectivamente, dese folleto da Diputación, donde unha das obras que viña incluída como obra cometida durante este período de tempo era esa obra, e claro, pois estes veciños reiteran que levan esperando desde o 2023 porque esa obra se leve a cabo e que, efectivamente, a necesidade xa resulta casi imperiosa porque teñen problemas absolutamente de acceso para as súas vivendas. Entón, se nos pode trasladar neste momento tamén, sabemos que está en fase de licitación, pero nos gustaría saber que tipo de premura se lle vai a dar a esa licitación para que estes veciños poidan ter arranxada a súa rúa canto antes. Nada máis, moitas grazas. Ben, atendemos os seus rogos, sin ningún problema. En tanto, as preguntas que nos formula as respostaremos por escrito. E no que atinxe a dúas obras concretas que son na calle Neruda, na Corbeira, Avenida Corbeira, esa está no plan de obras e servicios, igual que Rúa Río Chan, e creo que anteriormente a propia concelleira xa explicou cal era o motivo de que non se licitaran e que, inda que teñen financiación afectada, é dicir, o diñeiro está aí, as consideracións que se fan de intervención e que ten que estar feita a liquidación para a súa licitación. Si en este sentido poderemos licitalas antes de que se liquide o orzamento do 2025, pois nos estamos xa con toda a documentación en contratación preparada para inmediatamente proceder á licitación de todas as obras que non teñen, solo hai dúas en torno a 18.000 euros aproximadamente que temos que financiar con fondos propios. E o resto poderían ser perfectamente licitadas unha vez feita a liquidación, co cal durante este ano podemos dicir que serán executadas. Sí, claro, teñen que estar executadas este ano. Bien. No tema do portazgo, vamos a manter unha reunión cos veciños e contestarei por escrito, porque hai informes técnicos. Hai unha particularidade e é que os garaxes invaden a vía pública, están, digamos, situados debaixo, en algúns casos, do que a propia beira rúa, co cal hai que xurídicamente matizar moito estas cuestións para poder dispoñer de diñeiro público e facer este tipo de investimentos. Sí, claro, xa está, creo que xa se falo con eles ou mañán para poder ter unha reunión a próxima semana onde teñamos xa toda a documentación conformada e aclararles claramente cales son os motivos. O sea, en algúns casos o garaxe está debaixo da acera. Non sabemos se en este caso particular sucede así, pero en esa zona hai casos concretos que sucede. Bien, sí. No, vamos a ir por el orden establecido. Es una pregunta. ¿Alguna cuestión más? BNG.
Gracias, señor alcalde. Pois hoxe teremos un rogo que é bastante acaído no pleno de hoxe. É algo que se repite en Culleredo ano tras ano. E cada vez que se presentan as mañás de campamento, volvemos a topar o mesmo, requisitos de autonomía, que deixa fora a determinadas crianzas. Isto vamos a explicarlo. Os requisitos de autonomía para participar nos campamentos do Concello de Culleredo son o control de esfínteres, vestirse só e comer só. Vale, entonces aquí hai determinadas crianzas que quedan fora. E, mentras tanto, na propia información do programa fálase de sociabilizar e desenvolver valores de tolerancia, traballo en equipo, integración e respeto cos demais e coa contorna. Pero a realidade é outra, que hai familias que xa saben que os seus fillos e fillas non poden participar. E para poder conciliar, vense obligados a asumir un custo económico aínda maior. Por iso pedimos algo moi sinxelo. O primeiro de todo e o máis importante é a integración, que o campamento municipal sexa realmente inclusivo, con recursos, con persoal cualificado e co reforzo necesario para que todas as nenas e nenos poidan participar. E, aínda cando isto non sexa fácil, o Concello garanta unha alternativa pública e de calidade. Porque en Culleredo non pode haber nenos e nenas sen acceso a un campamento municipal. A inclusión non pode depender de condicións. Ou é real ou non é inclusión. Grazas. Moitas gracias. Alguna cuestión máis? Grazas, señor alcalde. Bueno, xa non sei as veces que este concelleiro preguntou, rogou, enmendou a favor dunha xestión eficiente do deporte en Culleredo. Disculpen, non me alegra dicir que con éxito nulo. Xúrolles que non entendo que camiños temos que percorrer entre todos os veciños para tirar deste barco para adiante, para mantelo a flote. Vou daquela, xa que non me fan caso, a ler as palabras dun correo que recibimos, constame que vostedes tamén, e que expresan, donde este correo expresa, a través dos veciños, a súa desesperación pola que pasan, pola que pasaron e que pola que probablemente pasarán debido á súa manifesta incompetencia. E non marcar como rogo, inda que xa non é rogo, non é pregunta, é un clamor. E expón a incapacidade da que fan gala nesta crónica da morte anunciada ao que levan o deporte de Culleredo. Comezo. Boas noites. Nas últimas semanas, tras falar nunha ocasión con personal do Concello de Culleredo, acordamos ter un diálogo máis fluído e ir facendo cousas pouco a pouco, para tratar de mellorar a situación do clube de balonmán e do deporte de Culleredo en xeral. Pois ben, casi 3 meses despois de enviar o correo anterior, seguimos cas mesmas preguntas. Cando se vai pagar a totalidade da subvención das temporadas 24-25? Neste caso necesitamos que se nos diga cales son os plazos legais que hai para cobrar esta subvención, xa que a actividade subvencionada xa rematou fai varios meses. Cando se vai publicar a subvención de 2026? Porque recordamos que a promesa é a de sacar unha subvención anualmente e non por varios anos como sucedeu nos últimos 5 anos. Cando vamos ter conserxes nos pabillóns? Porque seguimos os clubes facéndonos responsables dun traballo que non nos corresponde e xera uns gastos inasumibles. Cando se vai facer unha revisión da limpieza de pabillóns? Porque levamos meses dicindo que a limpeza é moi mediocre, pero ninguén se pasou a comprobar. Só limpan os aseos e vestiarios, para a limpeza das gradas, pistas de xogo ou todo o que é fora de vestiarios e aseos é casi nula. Cando se vai facer o mantemento nos pabillóns? Porque o parqué segue levantándose, as portas seguen caendo, as manillas seguen rotas, as vías seguen sen pasar ningunha revisión, os extintores seguen sen cumplir con ningunha norma, as saídas de emerxencia seguen sen barras antipánico, etc. E ninguén pasou por ali a mirar ou preguntar o que facía falta. Que hai das famosas reformas das instalacións deportivas publicitadas a bombo en platillo fai meses? Nós seguimos sen saber nada, e a reforma do pabellón de Tarrío prometeuse comezar a finais de maio ou principios de xuño. E a día de hoxe non nos consta nin que se sacara o proxecto a licitación. Os prazos, os membros do Concello seguen saíndolles, a nós non. Temémonos que todo isto este parado pola inacción do Concello, e sen dar ninguna explicación da situación.
Recordar que na xuntanza mantida cos clubes, no Salón de Actos de Servizos Múltiples, membros do Concello afirmaron que todas estas reformas nas instalacións deportivas municipais se farían todas no ano 2026. Non nos vale como desculpa de estar facendo algo, xa se pagou o 80% da subvención, cousa que é certa, posto que esta subvención xa vai moi tarde e xa debería estar pagada fai tempo. Vai con retraso como a todo. O Concello exixía diálogo fai uns meses, incluso nun artículo de prensa, pero volvemos a repetir que para que exista diálogo ten que haber un emisor e un receptor. En este caso o receptor non contesta, ou fai caso omiso ás preguntas do emisor. Volvemos a insistir en ter resposta ás preguntas mencionadas anteriormente, as mesmas que podíamos ter feito hai unhas semanas, hai uns meses, e incluso as mesmas preguntas que poderíamos ter feito hai uns anos, facendo as mesmas preguntas e seguimos sen resposta. Enviamos estas preguntas tamén por rexistro, porque aquí creo que tedes a obligación de contestar, aínda que xa me adianto as respostas. Moitas gracias polas vosas preguntas. Desde o Concello estamos a traballar para garantizar que os clubes desenvolvan as súas actividades da mellor maneira posible e faremos as actuacións previstas no mellor plazo posible, bla, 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 bla. Non nos van valer este tipo de respostas. Preguntamos claramente por prazos, fechas, contratos, proxectos, etc. Existen ou non existen? Seguimos esperando respostas ou unha chamada para explicarnos como están todos estes casos que denunciamos? Un saúdo. Bueno, falábamos antes da deixación de competencias que está mantendo este equipo de goberno, que non Concello, e, ao noso entender, este é un claro exemplo. O rogo é, por favor, contesten. Xa que traballar non saben, polo menos contesten. Moitas grazas. Ben, atendemos o rogo. Decirlle que nos mantivemos reunións con a práctica totalidade das asociacións, colectivos e entidades deportivas deste Concello. En concreto, pois creo que hai aproximadamente 20 días ou un mes mantíamos unha reunión co propio presidente do clube, concretamente a concelleira de Urbanismo e a Facenda e a concelleira de Deportes, onde a todo o que vostede nos está plantexando xa se lle respostou. Alguna cuestión máis? Sí. Nosotros traíamos tamén prácticamente as mesmas preguntas e lo que sí, por supuesto que estamos con todo lo que dice el bloque, y lo que sí que pedimos es que dice ahora mismo que está contestando a Club Hermano, es que los demás clubes también quieran respuestas. Entonces, respóndalas para que todos los clubes se enteren, no solo uno también. Porque no es solo el Club Hermano, son los demás clubes también tienen los mismos problemas. ¿Vale? Bueno, yo creo que hay entonces interlocutores que distintos. Porque yo le estoy diciendo que hay más clubes que también tienen los mismos problemas. Pero concrete. No tengo que concretar, no tengo que concretar. Hombre, pero si usted dice que hay clubes que se están quejando... Sí, todos están sin conserje, ¿sí o no? Todos están sin conserje. Vamos a ir al grano. Usted acaba de afirmar que hay clubes que también se quejan. Nosotros acabamos de decir que tenemos un diálogo fluido con todos los clubes. Yo le estoy diciendo, con todos, no. Yo le estoy diciendo que me concrete con cuáles no, y dígamelo, con cuáles no. ¿Usted dice que está hablando con todos? ¿Con cuáles no? Vale, si usted dice que está hablando con todos, eso lo van a saber todos los por lo que dice que está hablando. No, me vale con esa respuesta. Vale, usted dice que está hablando con todos, perfecto. Ellos saben con quién habla y con quién no, seguro. Bueno, pero yo también hablo con algunos y dicen lo contrario. No, yo creo que usted está y el problema lo tienen todos los clubes. La verdad. Porque usted se está afirmando que nosotros no hablamos con los clubes. Y yo le estoy diciendo que me concrete, por favor, con cuáles no hablamos. No, yo digo que no le solucionan los problemas a los clubes. Usted cambió la versión ya 5 veces. Bien, vale. Pero el problema es el mismo. No, pero díganos. El problema es el mismo. No están con consejos los clubes. ¿Con qué clubes no hablamos? Dígamelo. Que no tengo que nombrar ningún club. No, usted sabe perfectamente con quiénes y con quién no. Está afirmando que nosotros no hablamos con los clubes. Y yo le digo que nos diga con qué clubes no usted hablamos. Usted dice que habló con todos. Pues ya está, pues entonces ya lo saben. Ya saben todos que usted habló con todos. Perfecto. Hay una conversación fluida y constante. Pero
Pero al hablar no es solucionar problemas, ¿no? Vale, pero los problemas están solucionados. Bueno, los problemas se les da cuenta Porque el hablar... a todos los clubs de los plazos y de todos los procedimientos que tenemos que seguir, porque esto es una administración pública para poder cumplir lo antes posible, que es lo que queremos todos. Vale, pues volveré a hablar con todos y veré si hablo con todos y se lo traigo en el próximo pleno, ¿sí? Y la próxima vez concreto un poco más la pregunta, porque yo creo que usted está faltando a la verdad. Vale, perfecto. Sí, señor Villarrenaga. Efectivamente, este clube fala deles e tamén do deporte de Culleredo en xeral. Entón, eu entendo que algo de base debe de haber no resto dos clubes. Non falan de que non se xunten con vostedes. De feito, comeza dicindo: acordamos ter un diálogo máis fluido para ir facendo as cousas pouco a pouco e tratar de mellorar a situación. Pois ben, casi 3 meses despois de enviar este correo anterior, seguimos coas mesmas preguntas. É dicir, xuntar se xuntan, pero volvemos á súa incapacidade ou comunicativa, porque está visto que a executiva está clara, para convencer a xente coa que se xuntan de que se están xuntando. É dicir, falan de incapacidade de transmitir mensaxes cara a vostedes ao final do correo electrónico. Aquí, polo menos este concelleiro, en ningún momento cuestionou que se xuntaran. Eu falo da inutilidade de xuntárense con vostedes. Non, en ningún momento se falou de que non os atenden. Este correo recibirono vostedes, a igual que o resto dos partidos políticos, o 21 de abril. É dicir, despois da última xuntanza, e siguen esperando. Non sei que concepto teñen de promoción e xestión deportiva que están obligados, pero este paso terán no seu currículum conseguir que clubes tradicionais de Culleredo acaben marchando a concellos veciños, porque esta situación é insostible. E é unha medalla interesantísima, tanto para un alcalde como para unha concelleira de deportes. Moitas gracias. Como digo, atendemos o rogo e as consideracións que vostedes fan ao respecto da situación do deporte en Culleredo, aínda que non as compartimos, as respetamos. O que sí lle indico é que vamos a establecer probablemente nos vindeiros meses un convenio con Agaxede, porque queremos facer tamén unhos cursos con todas as directivas, e algunhas delas accederon a que así fora, para a xestión deportiva das entidades, tamén para coñecer como se deben de xestionar e de facer internamente todas esas cuestións. Algúna cuestión máis? Sí. Referente ao convenio con Agaxede, que me parece interesantísimo, ten que haber un xefe de deportes. E non sería nada descabellado que en un concello con 30.000 habitantes houbera un área específica de deportes con un xefe de deportes que fora licenciado CAFID. É imposible ter unha xestión profesional cando non se profesionaliza o servizo. Non hai CAFID, que esperamos? É dicir, Agaxede, o primeiro que lle vai dicir, igual que o COLEF, é que se necesitan profesionais. E os profesionais de deporte son os que son. Que diga, vou facer un curso de xestión con Agaxede, pois valoro en todo o que vale, pero evidentemente o valor humano, o potencial do técnico ben formado é incuestionable. Precisamente para dimensionar o deporte en Culleredo vamos a contar con esta asistencia técnica. Algúna cuestión máis? Vai dimensionar sen profesionais. Estou entendendo. Hombre, habrá que contratar unha asistencia técnica para que dimensione. Asistencia técnica, ten que haber un técnico de deportes. O que vostede diga. Sí, non? A seguinte cuestión, Bea. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Primeiro unha pregunta e logo dous rogos. A primeira é saber un pouco como se está facendo a regularización e o protocolo co tema da regularización dos inmigrantes, se están atendendo a canta xente están atendendo e demais. Non sei se me pode contestar algo agora ou se nos lo mandan por escrito. Sí, lo mandaremos por escrito. Sí. Vale.
E as seguintes son 2 rogos. O primeiro é que a rúa Crego Xosé Ferreiro, que leva o seu nome, pois se lle poña canto antes e se faga un acto, pois o mellor invitando a familia, indo á rúa e podendo ver in situ, ademais de poñerlle a placa, pois ver todas as necesidades que ten a rúa Xosé Crego Ferreiro. E o seguinte rogo, pois, o voceiro do grupo do BNG fai un pleno ou 2 plenos, fai moi pouquiño, falou de que aquí está o BNG para botar unha man sobre un problema que era o tema das emerxencias. E o que lles vou contar agora, pois, é que esta concelleira non dá crédito a que unhas persoas teñan que esperar que as atendan o 4 do 12, isto estaría ben, bueno, non estaría moi ben, porque estamos en abril, o 4 do 12 de 2028. Eu non sei, non sei como decir isto, porque a min casi cóstame decilo coa emoción de que unhas persoas que as teñan que atender, que van quedar desahuciadas, eso é mentira? Non. Non, señora Marta Figueroa, non me diga que é mentira, porque sei verdadeiramente que é certo. É certo. E non lle vou decir aquí. Quédese despois vostede e mira conmigo e ve vostede que isto é verdade. Porque esta concelleira non mente. E este grupo municipal do BNG non minte. E a cita está asinada e é para o 4 do 12 do 20 do 28. Se hai un erro, por favor, póñanse de inmediato ca familia. De inmediato. E estes concelleiros que están aquí van con vostedes e ca familia a donde sea. Pero non se pode consentir que xa unha lista, non sei que lista é esa, non sei que lista é esa que espera hasta o 2028 para atender a unha familia, e que me teño que poñer así, non podo poñerme de outro xeito. Porque isto non é emocionante, isto é indignante. Onde está a dignidade das persoas? Onde está a dignidade da concelleira que está ao outro lado? Alcalde, por favor. Por favor. Isto non vai de partidos políticos. Isto vai de dignidade. Vai de persoas que se quedan todos os días na rúa e que están a punto de quedar fora da súa casa e que teñen unha cita para que os acompañe alguén o 4 do 12 do 2028. Por favor, por favor. O BNG está aquí para botar unha man onde sexa e ir ca familia onde sexa e con vostedes, pero que vostedes son o goberno. Se non teñen medios, fagan o posible para que nos aprobemos nos plenos OPEs, formación, que traian o que queiran, pero atendan as familias. Atendan as familias. Non pode estar unha familia hasta o 4 do 12 do 2028. E non me diga que é mentira. Non me diga que é mentira, porque o mellor non ten os datos reais vostede. E iso xa é máis grave. Atendemos o seu rogo. Non sei, sí. Alcalde, si me permite, más que nada por la gravedad del tema que expone la concejala del BNG, cuando decía que es mentira, bueno, que no es correcto el dato, es verdad que esa familia, sí soy conocedora del caso. Soy conocedora del caso, o sea, esa no es la gravedad. Y además lo conozco muy bien porque le hizo un seguimiento mucho tiempo. Y por parte de Servicios Sociales se hizo todo lo que se pudo. Es verdad que una trabajadora, una técnica de Servicios Sociales de Vilaboa cometió un error y se equivocó la fecha. Y se envió un escrito posterior con una subsanación. Es un error que puede cometer ella, yo, tú, cualquiera. No es dejadez, no es desidia, no es inactividad, no. Esa trabajadora los atendió, les buscó alternativas habitacionales, se les hizo informe de vulnerabilidad, se paró el desahucio con el informe de Servicios Sociales, se aplazó durante un tiempo y cometió el error, porque la gente que trabaja comete errores, en la fecha. Y cuando se dio cuenta lo subsanó.
simplemente. Entonces, ¿que el tema es de gravedad? Sí. El tema de la situación de esa familia. Es un tema de vivienda, que no es competencia municipal, eso también aclararlo. Es un tema de esa familia, es un tema importante, igual que de otras muchas familias de Culleredo. Pero lo que no voy a permitir es que se diga aquí que los servicios sociales de Culleredo dan citas para diciembre del 28. Porque una trabajadora se puede equivocar, pero luego lo subsana. Entonces, centremos el tema, hablemos de la problemática de esa familia cuando quieras, nos sentamos a hablarlo, te explicamos el procedimiento y todas las intervenciones que se hicieron con ellos, pero no se dan citas para el 2028. Simplemente que, Si me permite, perdón, quería señor aclararlo por alcalde. ese motivo. Si me permite. Sí, moitas grazas. Cando atenderon a estos veciños? Porque eso foi despois da prensa. Porque ao mellor tuveron que sair na prensa para que os atenderan. No, digo... Vamos a ver. Claro, a ver. Vamos a ver. Claro, Vamos a terminar. E depois, perdone, solo unha última... No, disculpe. Vamos a terminar este debate, por favor. Es un debate que no debemos de tener personalizando en nadie en este pleno, creo. Yo creo que se pueden denunciar un hecho concreto, pero ya no concretar tanto en una situación. Si me permite, lo hablamos personalmente, se le explicaba, yo creo que lo que usted sugirió y la explicación que dio la concejala ha quedado clara y no vamos a entrar, si son tan amables ustedes, en un debate plenario sobre una situación particular de una familia. Lo hablamos en particular y si después lo tenemos que traer al pleno, pues ustedes tienen la libertad para hacerlo. Pero yo les sugeriría que diéramos ya por zanjado este punto. Un momento, porque hai palabras que puxo a concelleira na miña boca que esta concelleira non dixo. A responsabilidade dos servizos deste concello é política. Por si acaso, non vaya a ser que despois digan que no pleno se dixo que os técnicos son non sei que. Non. A responsabilidade dos servizos deste concello levan un nome. Por certo, que ademais ese nome moitas veces asina informes que son técnicos e os asina como concelleira. Allá ella e sus cosas. Claro, esto es como Marta y sus cositas. Pero, claro, pero a responsabilidade é da concelleira. E se sabe que iso foi un erro, pois pode subsanalo. De momento o problema desa familia non está subsanado. Nada máis. O erro xa está subsanado. Alguna cuestión máis? No. Grupo Popular? Mire, o primeiro de todo, señor alcalde, que lle queríamos decir ao principio deste pleno, a secretaria municipal, a secretaria accidental, daba lectura de unha declaración institucional acordada por os 4 grupos políticos con antelación ao inicio desta sesión plenaria, polo cal non houbo debate, nin se sometió a votación por haber acordo previo. Era sobre a planta de biogás de Soandres. O que lle queremos preguntar complementariamente a esa declaración, estamos moi contentos de que acordáramos eses puntos, é como vai a redacción de alegacións por parte do Concello de Culleredo, posto que vostede saiu en un comunicado de prensa co señor alcalde de Cerceda dicindo que ambos concellos presentarían alegacións á planta de biogás. O proxecto de planta de biogás está publicado no DOGA, sometido a exposición pública e acepta alegacións o proxecto. Por tanto, iso ten un plazo, ten que ter unha data, ten que dicir unha data cando se van presentar alegacións e a pregunta é como vai o proceso de redacción de alegacións de Culleredo. Esa é a primeira pregunta que lle queremos facer. Rogaríamos de que a contestara a esa, por favor. En canto á planta de biogás, pues non hai que mostrar nada máis que o que, como ben dice vostede, a unanimidade desta corporación. En canto ás alegacións, hai un plazo que creo que remata o 26 deste mes. Nos vamos a manter unha reunión de maio, perdón, do 26 de maio, quería decir.
nos vamos a manter unha reunión aos 3 concellos, Cerceda, Laracha e Culleredo, na cal posiblemente tamén por proximidades se sume o Concello de Arteixo. Xa fixéramos o propio coas eólicas de facer unhas alegacións conxuntas que serviran para os 3 concellos, neste caso, e se presentarán de forma conxunta adaptándoas a literatura que teñamos que dedicar a cada concello se é que hai que variala. E, bueno, pues estamos emplazados a unha reunión, pues posiblemente na vindeira semana, para determinar se son os propios técnicos municipais que xa teñen esa directriz clara de que estudien o caso e despois os 3 concellos pues tratar de ir de forma unánime a enviar as alegacións para que o sentido desta moción se cumpla. E pois aí vai haber tamén alegacións para particulares, para que os particulares tamén poidan presentar as súas alegacións e despois se presentarán de forma individual. Cada concello presentará a súa, cada veciño poderá presentar as que considere o modelo que vai a estar estandarizado e os colectivos veciñais exactamente igual. Sí, complementariamente queremos decir, fagan o público ese informe de alegacións en canto teñen, porque das súas palabras deducimos que o Servicio Municipal de Medio Ambiente tería o aviso de que se lean o proxecto e de que preparen... Sempre teñen que supervisar. Sí, é así. Bueno, agrádanos. En canto estea fan o público. Digo porque estas cousas de acordar cos outros concellos e tal, pois poden implicar unhas demoras que ao mellor vémonos no último día, e entonces non estaría a disposición o informe para que efectivamente calquera veciño poida facer o seu e presentar alegacións particulares basadas no mismo. E non, pois, así a tanto alzado, porque non todo o mundo ten acceso á mesma información e ao mesmo coñecemento. Aí queda o noso rogo, fagan o público canto antes, con antelación a data de vencemento da exposición pública do plazo. Ben, queremos decir outra cuestión, vamos ver. Estes días hai un caos absoluto das liñas de autobuses que pasan por Culleredo, moitas delas pasan por Culleredo, e que ian entre Sardíns e agora ao lado do edificio de Correos da Coruña. Tamén hai un caos co proceso de proporcionar o servicio aeroportuario mentras o Rosalía de Castro, Lavacolla, está en obras. Caos cos taxis, caos cos autobuses, aparcadoiro cos precios inflados. Nos decimos, ben, estaría ben que puxéramos un foco sobre esta situación que por ahora é excepcional deste mes no que o aeroporto de Alvedro vai servir de alternativa ao aeroporto de Rosalía de Castro en Lavacolla para proporcionar as liñas aeroportuarias que ali non poden funcionar. Pero queremos decir algo en positivo, porque o positivo, alén de que temos que ler que pasa ca infraestructura de buses, de aparcamentos, de taxis e de tantas cousas, o positivo é que a xente pode decatarse estes días de que Galiza xa estaba comunicada co aeroporto principal de Londres, Heathrow, co de París, con Valencia, con Málaga, con Bilbao. Estes últimos 3 foron moi lamentados cando deixaron de ter liña desde Alvedro. Bueno, pois Galiza sigue comunicada. En estes días están vindo avións a estes destinos porque había esas liñas desde o Rosalía de Castro en Lavacolla. Pero tamén con Ámsterdam, con Bruselas, con Frankfurt, con Tenerife Norte e Sur, con Gran Canaria, con Barcelona, e así ata 21 9 destinos que tiña o aeroporto Rosalía de Castro en Lavacolla antes do peche para estas obras. E con iso, todo eso con unha apertura durante 24 horas e sen molestar a casi ninguén por estar alonsado de núcleos importantes. O que non hai, insisto, na visión positiva e na lectura do que sucede estes días, o que non hai neses períodos ordinarios, ao marxen deste extraordinario deste mes que estamos tendo, é un autobús cada hora que permita a comarca galega máis pusante estar en 44 minutos para coller o avión
e aforrar un carísimo aparcadoiro. Non se entende que a comarca de maior dinamismo renunce a dispoñer de 29 destinos complementarios dos 9 que ten Alvedro para ir e virmos os galegos polo mundo, pero tamén para aportarnos turismo de todas esas orixes. Mentras tanto, a alcaldesa e o goberno municipal da Coruña pois prefiren crear demanda artificial con subvencións de varios millóns de euros anuais, nada menos que desde o Departamento de Turismo do municipio veciño, para conveniar liñas que xa temos a 44 minutos en bus. Señor alcalde, aínda non se resolveu ningún dos 3 contenciosos administrativos que o Concello de Culleredo e 2 colectivos veciñais teñen presentado contra o plan director do aeroporto de Alvedro, onde, con grande afectación e sacrificio do territorio de Culleredo, está previsto unha ampliación que ten unha valoración de 120 millóns de euros. Deberían pedirlle explicacións desde os servicios jurídicos municipais de Culleredo de por que tanta demora neses xulgados. Levamos casi 3 anos. E así non limitarse pasivamente a agardar que se lles ocurra contestar. Non vai a ser que non queran facelo ou que puidese haber algunha maneira que, para que non se movan papéis das mesas para os andéis e dos andéis para as mesas. E complementariamente ao que lles acabamos de decir, e para contextualizar tamén todo o que estamos contando, oiga, é que hai uns meses, houve o 7 de novembro de 2025, houve un simulacro no aeroporto de Alvedro, un simulacro de catástrofe, algo que non nos pode impresionar, é unha acción rutineira. O curioso é o tempo que había, que non había outro, pero que, ademais, fais un simulacro solo limitado a un accidente que ocorre no interior do recinto, que ten un protocolo que se basa fundamentalmente ou case exclusivamente nos recursos propios do aeroporto. Pero non se fixo, e non nos consta que se fixera nunca, un simulacro da zona exterior do aeroporto. É dicir, non que o avión cae dentro do aeroporto por un accidente, porque se lle pincha unha roda ou porque lle falla un flap, senón porque, como sucediu co avión de Spanair en 2008 en Barajas, pois que o avión lle falle un flap e caia pois, a 1 kilómetro, 2 ou 3 do recinto do aeroporto. E iso ten que ter o seu propio simulacro, que implica moito máis alá que os recursos interiores do aeroporto. Implica Policía Local, Guardia Civil, implica os bombeiros exteriores e non só os interiores, implica tamén os recursos sanitarios, e constame que non houve ningún aviso aos recursos sanitarios do Centro de Saúde de Culleredo para que participaran no simulacro que houve en novembro. Por tanto, aquí alguén non está facendo trampas. Se lles parece raro isto, mire, acabo de citar o accidente do avión de Spanair en Barajas en 2008. De aí, houve, como pasa sempre que hai unha catástrofe deste tipo, unha revisión de protocolos, unha toma de apuntamentos do que se fai ben, do que se fai mal, do que se fai regular, etc. E unha das cousas é que decía unha noticia en 2018, 10 anos despois, que se fixeran en Barajas 564 simulacros entre parciais e totais. Sale a 56 simulacros por ano. En Alvedro non tuvemos, que se sepa, se corríxame se me equivoco, un simulacro que simule o mismo accidente dese avión que, por certo, facía liña a Alvedro antes de estrellarse. O noso rogo, señor alcalde, é que exerza de defensor de Culleredo e reclame todas estas cuestións. Todas estas cuestións, non lles vou repetir. Creo que xa quedaron ben claras. Porque é moi importante que teñamos garantías e que aprendamos
do que está sucedendo neste período excepcional en canto a tráfico, molestias, etc., pero tamén daquilo que non se coñece como é a elevación de risco do que acabamos de falar. Moitas grazas. Moitas gracias. Grupo Popular. Bueno, tenía esta pregunta registrada. Tras la retirada a mediados del mes de marzo de 4 puntos de vertido de basura y escombros en Culleredo por parte de los operarios municipales, operativo ampliamente publicitado en medios, este trabajo se nos presenta como una campaña de vigilancia medioambiental constante. Quería preguntar, en el marco de esta campaña, ¿se ha desarticulado algún otro punto más de vertido de basuras? Por ejemplo, los dos que yo mismo denunciaba aquí el mes pasado en el entorno de la ermita de San Cosme. Si se ha tomado alguna medida a mayores, además de la retirada de residuos, y si ya ha terminado esta campaña. Estas preguntas, bueno, responden al interés de seguir de cerca esta campaña de vigilancia municipal. Muchas gracias. Gracias, señor Faraldo, concejero de Medio Ambiente. Sí, gracias, alcalde. Bueno, comenzando por la última pregunta, si ha terminado o no, esta campaña no ha terminado, esta va a ser una campaña constante. Las medidas que se están tomando son la continua supervisión, tanto por parte de los servicios municipales como el SEPRONA, Policía Local y, por qué no decirlo también, dar las gracias a la colaboración vecinal. De todas las zonas donde se ha actuado, la Zapateira, el Portazgo, el Ledoño y Ribados, en estas dos últimas, después de la última actuación, ya volvieron a aparecer nuevos vertidos, los cuales fueron retirados. En el caso de Ledoño, incluso llegando a identificar al propio infractor, gracias a la Policía Local. Otro punto donde se está actuando es en la carretera de Rumbo. Ahí había 2 puntos y hoy mismamente se ha retirado uno y en los próximos días se retirará el segundo también. Y respecto a los vertidos de la ermita de San Cosme, pues se están haciendo todos los trámites para proceder a su retirada lo antes posible. ¿Alguna pregunta más? Sí, continúo con un par de ruegos. De todas formas, los que ha dicho han formado, excepto este último de la carretera de Rumbo, formaban parte del primer operativo, del primer operativo que realizaron. Tenía aquí un par de ruegos que yo creo que los puedo convertir perfectamente en uno solo porque son relativos a lo mismo, el cuidado del patrimonio. Nuestros 2 edificios principales, es decir, los Molinos de Cedama, por ejemplo, una de las ventanas está rota. Concretamente, una de las ventanas superiores de las que da hacia el lado de la vía del tren. Deberíamos repararla de inmediato, o al menos colocar algo que cubra ese espacio para evitar que llueva adentro, el deterioro de las instalaciones, además de intentar transmitir el mensaje de que este no es un patrimonio que esté abandonado, aunque bueno, ya sea un poco tarde para esto, pero bueno, que todavía hay alguien que cuida de esto. Y otra reclamación, que sería el segundo ruego, siguiendo con esta misma preocupación, la Torre de Celas pues, ha sido objeto de un graffiti y entonces que sería interesante que lo borrasen porque si no estamos mandando el mensaje de que podemos pintar la Torre de Celas, podemos pintar estas cosas. Simplemente sería eso. Muchas gracias. Muchas gracias por sus ruegos. Atendemos a los mismos. ¿Alguna cuestión más del Grupo Popular? Sí, Zascon. Gracias, señor alcalde. Mire, nosotros teníamos también una pregunta relacionada con el Portazgo. Entonces queríamos reforzar lo que ha hablado la portavoz de Alternativa, porque además usted ayer en prensa nos acusó a nuestro grupo político de oportunismo por apoyar a los 72 vecinos viviendas del Portazgo, donde entra agua en los garajes cada vez que llueve. Y mire, esto no es una ocurrencia del Partido Popular, como también dijo, ni de los vecinos. Lo dice un informe pericial que vincula directamente las filtraciones con el estado de la acera pública. Y lo que ha demostrado hoy, con la explicación que ha dado el Grupo de Alternativa de los Vecinos, es que usted no ha pasado por allí a ver el problema. Porque si no, sabría que los garajes no están debajo de la carretera. Los garajes llegan hasta el soportal. Y está una acera hundida por la que filtra el agua de la lluvia. Entonces, nosotros lo que le pedimos desde nuestro grupo municipal es
que vayan allí los técnicos municipales y que revisen el estado de esas aceras y de cómo tienen abandonada la zona, que hagan una actuación urgente para evitar que el arreglo que van a hacer los propietarios de su garaje no siga estropeándose, que es lo que ellos solicitan. Ellos no están reclamando ninguna indemnización ni están reclamando nada al concello. Están reclamando que arreglen lo que tienen que arreglar, que es su obligación, no que le arreglen nada a ellos, que ellos van a hacerlo de manera independiente y lo que no quieren es que su garaje se vuelva otra vez a inundar a consecuencia de que la acera esté hundida. Y eso es competencia suya. O sea que, por favor, haga caso a lo que le está diciendo esos vecinos, reúnase con ellos y dé una solución a los vecinos del Portazgo. Gracias. Como le dije anteriormente ya a la compañera de Alternativa 2 Vecinos, le contestaremos por escrito a todo ello y nosotros no podemos hacer ninguna actuación en ninguna zona privada si no hay informes técnicos que sean favorables. Tenemos que ver los informes técnicos al respecto de lo que... señora Agostino, yo no la interrumpí. Al respecto de conocer cuál es la problemática real y tienen que ser los servicios técnicos municipales los que determinen y los que hagan las averiguaciones oportunas para determinar si procede o en qué términos procede el arreglo de lo que usted nos ha indicado. De todas formas, nosotros, como digo, es una cuestión eminentemente técnica que está ya informada. Como le digo, en la próxima semana estaremos en contacto posiblemente ya con los vecinos y con más información al respecto que yo mismo he requerido y trasladaremos y llegaremos al acuerdo que podamos llegar, tanto la Administración como la propia comunidad de propietarios, que de seguro pues, es el que nos pueda satisfacer a todos y a todas. Pero como le digo, les responderé en ese sentido por escrito, aportándoles toda la documentación y todos aquellos informes que se pidan para poder respaldar técnicamente una inversión que en estos momentos nos dicen que no está suficientemente motivada. ¿Alguna cuestión más? Levantamos la sesión. Muchas gracias.